Moi ben, bons días a todos. Comenzamos a sesión plenaria do día de hoxe co primeiro punto de orden do día, señor secretario. Sí, asunto número 1. Aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 27 de maio de 2014. Do punto de orden do día. Comisión de Cooperación, Asistencia aos Concellos. Asunto número 2. Ratificación se procede da resolución da Presidencia en relación coa prórroga solicitada polo Concello de Navia de Suarna para a adxudicación de obra número 34 do POS do 2014. Hai algunha discusión sobre este punto, non? Vótase por unanimidade, entón. Votación por unanimidade do punto número 2. Siguiente punto de orden do día. Punto número 3. Comisión de Goberno Interior e Asuntos Xerais. Cesión gratuita de uso das parcelas do campus universitario de Lugo, delimitada nos planos xerais cos números 3, 4, 6, 6B, 8, 9 e 14. Algunha cuestión sobre este tema? Votación por unanimidade tamén do punto número 3. Punto número 4, señor secretario. Aprobación se procede da proposta en relación coa colección Álvaro Gil de Ferrería Prerromán. Ben, ten a palabra por parte do Goberno don Mario Outeiro. Moitas grazas, señor presidente. 8 meses despois de anunciar en rolda de prensa unha moi mala noticia para Lugo, con palabras textuais, temos que indicar que a data de hoxe será lembrada por todo o contrario, xa que se pon fin a 14 anos de desencontro entre a Deputación de Lugo e os herdeiros de don Álvaro Gil, desencontros iniciados no 99 cando gobernaba a Deputación don Francisco Cacharro Pardo. Co próximo regreso, xa dun xeito definitivo da colección de Ourivería, o museo que a custodiou durante 4 décadas aproximadamente, enriquecese un museo que posúe xa de por sí, con ou sen esta colección, unhas moi interesantes coleccións, unha intensa actividade cultural diaria. Damos por rematada unha negociación longa, unha negociación intensa, encetada no mes de xuño do ano 2013, tras a sentenza do Tribunal Supremo que determinaba a titularidade dos bens en litixio, así como o pagamento das custas procesuais por parte da Deputación de Lugo. Unhas negociacións marcadas pola boa sintonía coa familia, unha total discreción durante o desenvolvemento das mesmas, pero, así mesmo, unha total transparencia de cara á oposición, aos medios de comunicación e á cidadanía en xeral, tanto tras os acordos como tras os desacordos. Unha magnífica noticia, sen dúbida, para a cidadanía lucense que sobresae dos límites provinciais, xa que recuperamos para desfrute do pobo un destacado tesouro do patrimonio material galego, como viñeron demandando as distintas asociacións galegas nestes tempos, sen esquecernos tamén da importancia a nivel turística e económica para a propia cidade de Lugo. Un acordo que teremos a pleno e que se sustenta en 3 eixes, tres eixes que estiveron presentes ao longo da negociación: a adquisición da colección de Ourivería, o pagamento das custas xudiciais e a reclamación de danos e prexuízos. E comezando por último punto, a reclamación dos danos e prexuízos. Os herdeiros de don Álvaro Gil, simultaneamente á asinatura do contrato de compra-venda, realizarán a renuncia a establecer calquera acción administrativa ou civil que puidera ter lugar en relación coa colección que se transmite desistindo dos que se iniciaran e, concretamente, desistindo do iniciado con data de 30 de maio de 2014 ante a Deputación Provincial de Lugo en concepto de reclamación de responsabilidade patrimonial por danos e prexuízos, renunciando a calquera dereito que lles puidera asistir en tal concepto. No tocante ao pagamento das custas xudiciais, a Deputación Provincial de Lugo aboaralles aos herdeiros de don Álvaro Gil as cantidades debidas en concepto de custas e gastos xudiciais derivadas dos procedementos relacionados coa colección ata unha cantidade máxima de 600.000 euros no momento da asinatura do contrato de compravenda tras a xustificación documental pertinente. Por último punto, o eixe máis importante, a adquisición da colección de Ourivería. A negociación centrouse por vontade expresa da familia na colección de Ourivería exposta na sala número 8, coñecida como Sala do Tesouro, que, como todo o mundo sabe, consta de 40 pezas, formada por máis de 40 fragmentos, e da que se incoou expediente para a declaración de Vic no outono pasado.
Unha sala inaugurada polo propio Álvaro Gil no 74, ampliándoa con máis depósitos ata o 80. Unha colección, a de Álvaro Gil, alimentada fundamentalmente pola colección de Ricardo Blanco Cicerón, que a súa vez xa se compoñía tamén de pezas da colección de José Villamil y Castro, así como tamén unha serie de pezas que o propio Gil ampliaría como o carneiro alado. Estamos falando de torques, pulseiras, adornos de pelo arracadas, fundamentalmente de ouro, aínda que unha delas é de prata, datadas cronolóxicamente entre o 1800 a.C. ata o 400 despois, aínda que fundamentalmente se centran en 400 anos, agás a onza de Fernando VI, que é do 1749. É situado xeográficamente ao longo da provincia de Lugo, Viveiro, Mondoñedo, Burela, Foz, Castro de Rei e Río Torto, pero tamén noutros puntos da nación galega. E co fin de facilitar o acordo, xa que a familia barallaba taxacións de máis de 4 millóns de euros, a Deputación de Lugo encargou un informe de valoración a don Eduardo Ramil Rego, perito taxador independente de demostrada valía, que dirixe o Museo Arqueolóxico de Vilalba. Taxación realizada tendo en conta unha análise pormenorizada e independente das pezas, pensando na compra da colección por parte dun museo, que tivo en conta as características dos obxectos, a súa contextualización e o seu estado de conservación, empregando tamén como referencia para as valoracións os prezos de compravenda extraídos das salas de puxas e galerías de arte como Christie's, Bonhams, Art Rarities, etc. Ademais dos prezos das adquisicións realizadas por institucións públicas a nivel internacional. O informe, ao cal me refiro, do 17 de setembro de 2013, establece un prezo para a totalidade da colección de 2.346.200 euros. Na negociación coa familia acórdase o pagamento en 4 prazos entre as anualidades do 2015 e 2018, aínda que finalmente se incrementa cunha pequena adquisición no mesmo 2014. Co fin de dividir o pagamento e asesorados polos servizos técnicos da institución, realízanse os seguintes lotes. O número 1 para o 2014, valorado en 6.000 euros, correspondente a 5 pezas. Lote 2 para o ano 2015, valorado en 568.500 euros, con 10 pezas. Lote 3 para o 16, 568.600 euros con 6 pezas. Quédalle medio minuto. Lote 4, ano 2017, valorado en 583.000 euros, composto por 15 pezas. E último lote, lote 5, para o ano 2018, valorado en 584.100 euros con 4 pezas. Pero, aínda que a titularidade dos lotes se vai adquirindo por parte da Deputación de xeito simultáneo tamén ao pagamento dos mesmos, os lucenses poderán gozar ao completo da colección no momento xa da asinatura do contrato entre a familia e a Deputación Provincial. Nesta primeira intervención, máis nada, moitas gracias. Por Popular, Elena Candia, 6 minutos máximo. Bo día a todos os compañeros diputados e as persoas que nos acompañan hoxe no Salón de Plenos. Neste anuncio que o deputado de Cultura di que anuncia hoxe, aínda que todos sabemos que non se produce hoxe, senón que o grupo que hoxe represento, como o resto dos veciños de Lugo, nos enteramos polos medios de comunicación na pasada semana, require de facer certas matizacións ou puntualizacións que consideramos de gran importancia e que, ademais, non vamos a decir que contradicen parte da súa intervención, pero, dende logo, póñena bastante en dúbida. Temos que decir que as negociacións ca familia para este grupo que represento non foron transparentes, en algunha ocasión incluso tivemos que pedir unha xunta de voceiros. Temos que decir que, ademais, as relacións non foron levadas a cabo nun marco de discreción, o espectáculo circense que se vivían en pasados días con descalificacións con xuicios de valor que poñían bastante en entredito a capacidade de xestión dun presidente desta institución ou de vostede como deputado de Cultura e que a maiores, sen dúbida, dañaban fortemente a imaxe desta institución. Temos que decir, para poder valorar positivamente a noticia, insisto, que non a fai hoxe, senón en pasados días, si efectivamente a situación que hoxe nos fan pública é mellor ou peor que a situación que vostedes herdaron. Decía o presidente en pasados días que viña de saldar
unha nova débeda histórica. Pois, dende logo que o Partido Popular ten a obriga de recordarlle a este equipo de goberno a situación que herdan no ano 2007 e a situación que nos pasados días se aplaudían de conseguir. Temos que decir que no ano 2007, cando ustedes toman posesión e asumen as responsabilidades de goberno, o Museo Provincial tiña unha colección completa e a maiores, aínda encima, a situación litixiosa, que non a vamos, por suposto, a ocultar, poñía os contadores a cero. Non o dice o Partido Popular, senón que o dice a propia familia. De feito, en data 22 de marzo do ano 2007 remataba a vía contencioso administrativa e non é hasta pasado o ano 2008, aló por decembro, que a familia interpón pola vía civil a reclamación das pezas. Estas datas, non as di o Partido Popular, son coñecidas por todos os lucenses. A propia familia, en declaracións textuales feitas en prensa en outubro do ano 2013, dice: «No tengo una palabra buena que decir del señor Besteiro, porque pudo haberlo solucionado en el año 2008 sin poner un solo euro y no lo ha hecho». E parto da afirmación como certa, porque o señor presidente en días seguintes di que non tuvo reunións, que tuvo contactos ca familia, pero máis ou menos entendemos o término como sinónimo. Nun contacto pode haber, enténdese que hai un acercamento e que hai un intercambio de información, e como mínimo, a deixadez e a pouca implicación que parecía ter o señor presidente dende ese ano 2008, que di alonxarse desas negociacións e que só tuvo contactos puntuais, contrasta co exacerbado afán de protagonismo para poñerse a medalla de que había recuperado a medalla. Pero que nesa recuperación é onde queremos facer un matiz. Miren, vostedes deixaron marchar unha colección por unhas xestións que, ademais, como decía, absolutamente levadas a cabo con oscurantismo, absolutamente levadas a cabo con transparencia e cunha imaxe para a institución penosa. Pero é que agora di que a recuperan. Non, mire, vostedes compran unha parte, pero compran o estilo socialista. Invita Besteiro e paga o que veña. É dicir, vostedes pagan este ano 6.000 euros. É probable que non volvan a pagar nada desa colección, se os lucenses o queren, por suposto. Entón, mire, heredan unha situación absolutamente distinta a que agora venden como unha victoria. En palabras da propia familia, os litixios, enfrentamentos que tiveran co anterior presidente, que non nos ocultamos, son públicos e notorios, tiveron o esforzo de poñer o contador a cero e darlle unha oportunidade a este presidente e a este equipo de goberno. E non o dice o Partido Popular, dice a familia que no 2008 houve oportunidades de ter a situación que agora temos, que non a temos exactamente igual, porque falta unha parte da colección moi importante, pero, eso sí, esta institución cuyo presidente multiplicou por 4 a débeda dende o momento en que a recibeu, ano 2007 ata hoxe, agora continúa engrosando o endebedamento e compromete a esta institución nos vindeiros anos, porque nin sequera ten a responsabilidade de que a cantidade económica que el xestiona nos exercicios orzamentarios que el xestionou dende o ano 7 ata o ano 14, asumir a responsabilidade de pagar e de mercar esta colección. Entón, resumindo, temos unha situación moito peor a que vostedes recolleron. Este grupo que lles fala, teño que recordarlle que motivou unha xunta de portavoces pola falta, xa transcurriron 6 minutos. Pola falta de información. E aínda encima recuperan parte da colección e hai que pagar 400 millóns de pesetas para a compra, que pagarán os que veñan, e 600.000 euros en custe. Eu, sinceramente, agradezco moito que volva a colección, pero felicitalos pola xestión, permíteme que reserve. Moi ben, ten o segundo turno, 3 minutos, don Mario. Moitas grazas.
Eu non sei se sabe quen gobernaba aquí cando a familia mete un escrito no 99 para reclamar a colección, ou cando ten entrada no rexistro de Deputación un requerimento notarial tamén demandando a colección no ano 2000, cando se inicia o contencioso administrativo tamén no ano 2000, múltiples historias no ámbito contencioso administrativo ata 2007, ou incluso, non sei se se dan conta ou se lembran, que cando a Deputación decide recurrir ao fallo do instancia número 2, iso faise tras un acordo por unanimidade de toda a corporación provincial. É dicir, o Partido Popular, previo acordo con vostedes, tamén asumiron que esa era a vía a seguir. Eu non sei se se refire ao estilo noso de pagar isto en varios prazos. Bueno, pois vanse pagar en varios prazos, sin ningún interés por ese adiamento. Vaise pagar a diferencia igual que fai o Partido Popular, que non sempre paga. Ou, home, que me poña o exemplo de pagar en 4 anualidades cando o Castelo de Pambre, a adquisición do Castelo de Pambre, creo que se compra en 20, home, por favor. Que me diga tamén que, bueno, que evidentemente non se enteran hoxe, evidentemente, hoxe é o día do pleno, hoxe non traemos a noticia, hoxe traemos a ratificación dun acordo que se levou a cabo a semana pasada do que tuveron vostedes información, porque, efectivamente, non me dirá que o legado de don Álvaro Gil foi, ou non negará que o legado de Álvaro Gil non foi un dos temas que máis xuntas de voceiros ten convocado na historia, eu penso que da Corporación Provincial. Convocáronse tan só neste último ano, quero recordarlle 4, en xullo, en setembro do 2013, en outubro do 2013, e agora en xuño. A maiores, houve unha comisión informativa de Asuntos Xerais celebrada o 24 de outubro de 2013 na que se tratou este tema. En todas, menos na de setembro de 2013, estivo presente a portavoz do Partido Popular. Por certo, nunca aportou absolutamente nada. E máis, teño que admitir que a máis construtiva desas xuntas de portavoces foi precisamente a que estivo como representante do Partido Popular o seu compañeiro don Francisco Valado, alcalde de Castro de Rei, non nas que estivo vostede. Coido que se conxugou a perfección esa discreción tan precisa nas negociacións coa transparencia e información á oposición. Por outra banda, mentres o PP, como lle dicía antes, apoiou o Goberno no ano 2009 en todas as accións necesarias, precisamente no momento máis importante da xestión do conflito, o Partido Popular, do cal vostede é portavoz, deulle as costas á provincia de Lugo, poñéndose en ocasións en parte da propia familia nas negociacións, e saindo aos medios de comunicación con mentiras como que a Deputación de Lugo non negociaba coa familia, cando as comunicacións coa mesma foron sempre intensas e fluídas desde a sentenza do Tribunal Supremo, ou que o Goberno non daba información sobre o desenvolvemento das negociacións. Refírese tamén ao pagamento das custas, que é un mal negocio. Insisto, o Partido Popular votou a favor de continuar o proceso xudicial, non? Xunta de voceiros e pleno do ano 2009. Por tanto, será tan culpable como o equipo de goberno das custas. Por outra banda, vostedes sempre valoraron as custas en todos os seus comunicados á prensa en 600.000 euros. Non sei cal é agora a sorpresa vostede deste acordo, non sei que cambiou no criterio. En canto á exclusión da pintura das negociacións, mire, vostede, nós sí que estábamos interesados en que volveran os cadros de Corredoira, tiñamos menos interés, evidentemente, no resto da pintura que non estaba exposta, pero a familia desbotouno dentro do primeiro momento das negociacións, desbotou esa inclusión na venda da parte pictórica depositada no Museo de Lugo. Mire, para rematar, iniciativas como esta eu penso que se encadran perfectamente na política levada a cabo pola área de cultura da Deputación de Lugo, unha política centrada en poñer a cultura ao alcance de toda a cidadanía, reforzar a rede museística provincial, protexer e promocionar o patrimonio cultural lucense, fomentar a cultura galega en todas as súas manifestacións, así como apoiar o tecido cultural. Moitas grazas. Por parte do Partido Popular, 3 minutos, segundo turno. Mire, por non haber transparencia e celeridade non a houbo nin na notificación da sentencia firme. Se quere, vostede reproduceu as datas das xuntas de voceiros, iso sí, ocultando que algunhas delas foran convocadas a instancias do Partido Popular, pero sabe cando a sentencia é firme, sabe cando se nos informou. Incluso, a situación é máis grave cando vostede mesmo, na xunta de voceiros, dice que pasaba meses que a sentencia era firme e non tiña coñecemento. Mire,
Eu dirixome a vostede ou dirixome ao presidente, porque nesta xestión vese claramente un bipartito descoordinado, un bipartito que se quere apuntar os tantos no último minuto, e mentras o presidente manda unha nota o día 19 dicindo que a Deputación salda unha débeda histórica, vostede ese mismo día dice Mario Outeiro logra que a colección Álvaro Gil vote ao Museo Provincial. Pero como realmente para nós tanto monta tanto, porque demostreille con datos a falta de transparencia nas negociacións. A deslealdade, precisamente por vostede, que é o representante, coa colaboración indispensable do presidente desta institución, de convocar a Xunta de Voceiros da semana pasada, cando previamente había convocado os medios de comunicación e fixera o anuncio en exclusiva para un medio. Vostede mesmo recoñeceu. Entón, non me diga que este grupo tivo información puntual desas negociacións porque vostede mesmo foi o responsable de que nos enteráramos cando vostede quixo, que me parece intelixente se o fixera ben. Porque iso, ao fin e ao cabo, as formas é o de menos. O que nos importa é o fondo, é que os lucenses teñen o compromiso de pagar 400 millóns de pesetas encima a maiores 100 millóns de pesetas en custes e a maiores de todo iso, non teñen a colección completa. Vostede deu-me unhas datas, se recordaba quen gobernaba en determinados anos. Eu dixenlle a vostede cando se interpuxo a demanda por vía civil e tamén lle recordei o que lle decía a familia, que no ano 2008 este equipo de goberno tuvo opción a facerse coa colección con 0 euros. Esquézanse do Partido Popular nesta xestión. Esquézanse porque lles deu a oportunidade a vosotros de non cometeran eses errores, supostamente. Ese malentendido, esa ruptura de negociacións, esa desacreditacións que había entre o anterior presidente e a familia, sen dúbida, reproducíronse con vostedes. E a maiores, levan un acordo económico que entendemos para esta institución suficientemente gravoso ou, como mínimo, inaceptable, sabendo que no ano 2008 puideron ter a custe 0. A maiores, os datos falan por si solo. A cidadanía xuzgará. Aplaudimos que as pezas esteñan no museo. Agora suspendémolos a vostedes na xestión da recuperación. Último turno. A verdade que manda narices que vostedes se declaren aí defensores da cultura do patrimonio galego, os mesmos que non fixeron nada dende a Xunta de Galiza para recabar a titularidade pública do patrimonio artístico das antigas caixas de aforro galegas, nin tan sequera foron capaces de votar a favor como grupo provincial cando este goberno trouxo a devandita iniciativa no mes de xaneiro. E máis, naquel pleno, parafraseando o rei e a un xornalista local, vostede definía a xestión do levantamento do depósito como un desastre sen paliativos. Gustaríame saber como define agora, tendo en conta que naquela vostedes criticaron que se levantara o depósito cando eran os mesmos, o acordo era igual que agora, o que pasa é que a diferencia é que a familia non renunciaba a reclamar danos e prexuizos, algo que incluso a propia familia valorou 2.700.000 euros. Vostede que quería? Este acordo e a maiores pagar os 2.700.000 euros. Ese era o acordo que quería o Partido Popular, porque está claro que a colección non iba a vir a coste cero. Eso créeno vostedes, bueno, ni sequera vostedes, non? E para rebaixar un poquinho o tono desto, pois evidentemente agradecer o apoio unánime desta corporación, agradecer, por suposto, ao presidente e ao vicepresidente pola confianza posta en min como delegado de Cultura para negociar a permanencia da colección Gil Varela nesta casa, aínda cando as negociacións evidentemente tiveron momentos complicados e de elevada presión mediática. Agradecer tamén á familia de don Álvaro Gil porque primaron a permanencia da colección en Lugo a hora de dar un paso atrás e retrotraerse aos acordos postos en riba da mesa por parte da Deputación no mes de outubro. Agradecer tamén aos técnicos que orientaron e deron forma administrativa e legal ao acordo, en especial pois ao secretario e interventora, a directora do Museo de Lugo e a xefa de servizo da área de Cultura, así como agradecer finalmente a toda a Corporación Provincial por poñer os intereses dos lucenses
por enriba dos intereses políticos nun acordo que creemos importantísimo para a provincia de Lugo como este. Moitas grazas. Moitas gracias. Pois sí, efectivamente, que é unha boa noticia. A pesar de a operación Lura que pretendeu facer o Partido Popular, a operación Calamar, dice, vamos a distraer a atención pública baixo uns argumentos que se caen por sí solos. Porque podemos preguntar á opinión pública cal era a opinión do Partido Popular. Manifestada na Xunta de Portavoces nunca. Non había posición. Non había posición sobre que parte da colección se debía quedar, canto se debía pagar por ela, porque quen ven aquí a defender unha posición de que é excesivo ese pago, ten que traer unha posición de canto considera que é xusto ese pago. E despois cunha desinformación total que asusta, porque efectivamente, se non reconoce que o anterior portavoz, antes na Diputación Provincial, asumiu ese tipo de acordos e aceptou a liña xudicial que tiña iniciada previamente a Diputación antes de chegar ao noso goberno, é descoñecer todo. E é peligroso, porque ou ben non se coñece, ou se se coñece, torticeramente se intenta confundir. Agora, se resulta que é un gran problema pagar aplazadamente sin intereses é un efecto de mala gestión, que veña Deus e o vexa. Pero, bueno, esta é a opinión do Partido Popular que ven a este pleno en vez de apoiar e decir que sí, eu espero que voten a favor da operación, supoño, vamos, de que volvan outra vez, de que o legado de Álvaro Gil volte a casa, non? Pero con tal desinformación non se pode andar polo mundo, non se lle pode andar polo mundo. Hai que estar informado, hai que chamar ao señor Barreiro para dicirlle, oiga, que foi o que pasou antes? Fai 3 anos eu dixen que si isto, si, dirálle o señor Barreiro, porque non mentirá, que é o portavoz do Senado. E dirálle que de todo este proceso foi convenientemente informado. Que non queira creer que en un momento determinado se deixa todo regalado, é pouco máis que tomarnos que nos chupamos o dedo. E non nos lo chupamos, aquí na Diputación non nos chupamos o dedo. Pero é un logro histórico, mal que lle pese ao Partido Popular, que tiña unha oportunidade de ouro de non vir dar este triste espectáculo de intentar facer esta operación Calamar, de botarlle tinta todo a ver se alguén compraba ese produto. Non lle compra naide ese produto. Ninguén lle vai comprar ese produto, pero en todo caso é un día grande para esta institución. Recuperamos e cumplimos unha débeda histórica que tiña esta provincia e, por tanto, é un día de satisfacción que naide ninguén non lo vai amargar. Pero, por tanto, unha vez máis, insisto, é conveniente informarse adecuadamente. E hai cousas que en política non convén facer. Agora, cada un fai a política que quere. Vamos proceder entón á votación a recuperación deste legado magnífico para que disfruten as vindeiras xeracións de homes e mulleres en Lugo. Votos a favor da aprobación da proposta en relación coa colección Álvaro Gil de Orfebrería Perromana. Votos a favor. 13 votos a favor. Votos en contra. Non hai votos en contra. Abstencións. 12 abstencións do Partido Popular. Moi ben, pois, por tanto, esa proposta de recuperación da colección Álvaro Gil apróbase polo Pleno da Diputación de Lugo. Siguiente. Comisión de Economía, Recadación, Facenda, Especial de Contas. Moi ben. Asunto número 5. Asunto número 5, proposta sobre o destino do superávit orzamentario de 2013 e modificación do orzamento desta Diputación 2014 vía suplemento de crédito. Moi ben, por parte do Goberno ten o turno de palabra 6 minutos máximo Pilar García Porto, conselleira delegada. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos os que nos atopamos no salón de plenos. A verdade é que a intervención vai a ser moi breve porque todos temos a información xa dada na comisión correspondente e simplemente dicir que a colación das palabras que dixo a señora Candia na súa primeira intervención, a pesar da súa desinformación, ou non sei se do seu afán e as súas mentiras para desacreditar a xestión económica desta Deputación e do seu presidente, a min sí me gustaría dar unha información económica. Hoxe traemos a pleno unha boa noticia, unha vez máis, que pone de manifesto a saúde económica da que goza esta Deputación. Gracias a unha xestión eficaz e responsable deste Goberno provincial, pechamos o 2013 con superávit. O que nos permite anunciarlles hoxe é executar, polo tanto, por segunda vez neste ano unha reducción da débeda financeira facendo de xeito anticipado, a maiores do que tiñamos contemplado no orzamento. Neste caso, dicirlles que esa cancelación de débeda anticipada vai ascender a 4,8 millóns de euros. Gracias a esta nova amortización,
imos a pechar o ano 2014 con 21,9 millóns de euros de endebedamento. Hoxe, señora Candia, segundo os datos oficiais e públicos do Ministerio de Facenda, somos unha das deputacións menos endebedadas de España. No ranking estamos no número 8 e de Galicia a menos endebedada. E tamén por habitante, señora Candia, tamén por habitante. Recórdolles que dos 342 euros por habitante que existían no último ano de goberno do Partido Popular, pasamos a 92 euros por lucense o peche do 2013 e o peche do 2014 imos a estar por debaixo desa cantidade. E isto facémolo, como xa dixemos en repetidas ocasións, mantendo ao mesmo tempo os investimentos que son fundamentais para a provincia de Lugo e para calquera outra tamén. Destinamos unha maior porcentaxe do noso orzamento a investimentos cada vez e seguimos amortizando débeda. E somos, de lonxe, en Galicia, a deputación que máis invirte por habitante, que é outro dato interesante para dicir. Ben, con estes datos oficiais... Calma, que vai haber... Espere, doña Pilar, espere que paramos o tempo. Non hai maneira, calma, que hai turnos para todos. Aquí pódese falar o que se queira. Dentro do tempo, claro. Moi ben, a ver, veña, prégolle silencio. E escoitar con atención. Con estes datos oficiais que din que somos a deputación que máis euros inviste por habitante dentro das deputacións de Galicia, repito, datos oficiais, creo que poden comprender as palabras do comenzo da miña intervención e o interés por anunciarlles esta cancelación anticipada de débeda. Moitas gracias. Pois por parte do Partido Popular, ahora sí, quen vai falar por parte do Partido Popular? Doña Elena, 6 minutos, máximo. Certo é que non contábamos usar este turno de palabra porque non nos parecía que tivéramos que puntualizar moito máis neste apartado. Pero tamén hai que decir que despois das provocacións da voceira de Economía casi preferimos ao presidente cando intervén morrendo de éxito facendo as súas aportacións, non? Realmente, voulle dicir o que é unha mentira, porque a veces hai que partir dos conceptos primarios para chegar a entendernos. Mire, mentir é dicir que amortizaron 129 millóns de euros de débeda desta institución cando recibiron unha institución que non chegaba aos 10 millóns de euros de débeda. Iso é unha mentira, señora Porto. Ou lle faltan ceros ou non saben sumar. Pero ese dato o Partido Popular ni nos saca dunha rolda de prensa, ni nos saca dunha páxina web. Sacoi da conta xeral que ustedes aproban no ano 2007, da súa conta xeral. Entón, iso é faltar a verdade. Solo nos faltaría que estando desaparecidos por 65% dos concellos desta provincia, encima foran a institución máis endebedada, porque entonces sí que xa sería o colmo do despropósito. Gobernan vostedes para os seus, que son poucos, vale? Endebedan e despilfarran como o primeiro. E aínda encima, nos datos económicos, faltan a verdade. Eu dígolle de onde lle saco os datos. Doulle documentos públicos que están colgados e aprobados por o equipo de goberno. Entón, é mellor escoitar ao presidente morrendo de éxito dicindo que se chupa non sei que, aínda que seña unha vulgaridade, que escoitar as súas faltas de verdade e as súas interpretacións absolutamente sesgadas e que os cidadáns o saben. Saben non antas, saben en calquer concello desta provincia que este gobernada polo Partido Popular que esta institución está ausente, presumindo de estar instaurada na insumisión e morrendo de éxito o presidente. Esa institución que temos, a partir de aí, faigan un número, sí, esperamos que como mínimo esteñan entre as mellores, porque están gobernando pois para moi poucos, así que con iso polo menos deberían de presumir das cifras, claro que sí, gobernan para un 17% prácticamente desta provincia e así non poden endebedarse, porque senón rozarían comportamentos pois xa moi propios de analizar en outros foros. Moi ben, segundo turno, doña Pilar, sobre o tema en cuestión. Señora Candia, ni contigo ni sin ti tienen mis males remedio. Está claro que se faga o que se faga nesta institución, a vostedes non lles vai a valer. Eso está claro, é máis que evidente. Mire,
Vostede fala de datos, eu sí que lle dou datos oficiais, que son os que están reflexados nos informes elaborados polos técnicos desta institución. E a vostedes gustalles falar da herencia, gustalles falar da herencia con demasiada frecuencia. Eu só lle vou a dar un dato, señora Candia. Herencia do PP no 2007, débeda da Deputación, 123 millóns de euros. O PSOE reduciuna a 31 millóns de euros. Ese é un dato que está reflexado, sí, non diga que non, señor Pensado, porque isto é así, é un dato que está reflexado. Mire, as súas contas non saen, e voulle a repetir esa frase que a vostede lle gusta tanto dicir, que o medible non é interpretable, pois 123 millóns de euros, dende logo, é moito máis que 31 millóns de euros, e non pode dicir que se incrementa a deuda cando se reducen esas cifras. Eu creo que vostedes teñen certa tendencia a confundir o que se fai nesta institución co que fan na Xunta de Galicia. Eu voulle a recordar que o señor Núñez Feijóo na Xunta de Galicia, xa que falamos de débeda e a queremos comparar, o señor Núñez Feijóo na Xunta de Galicia triplicou o endebedamento da Xunta, triplicouno en 5 anos de goberno. Pasaron vostedes de ter 3.000 millóns de euros de débeda a 9.900, a ter, por primeira vez na historia, a ter máis débeda que orzamento. Eso tamén son datos, señora Candia. Dende logo, ese non é o criterio, nin son as formas de traballar que temos nesta Deputación. É ben diferente. Nós, vou a dicir outra cousa que xa vimos repetindo, ademais, que acabará por demostrar a falsedade das súas palabras e o seu afán oportunista por desacreditar as funcións que se fan nesta Deputación, a xestión que se fai nesta Deputación. Hai un compromiso acadado para chegar ao 2016 o endebedamento cero. Vai a seguir vostede dicindo tamén que despois a Deputación de Lugo incrementou a débeda e que a débeda por habitante é superior a que vostedes tiñan, por exemplo. As súas palabras van a quedar sin valor, señora Candia, porque xa o teñen neste momento e a medida que sigamos avanzando na nosa xestión de cara ao endebedamento cero, cada vez van a ter menos valor. Moitas gracias. Segundo turno, doña Elena. 3 minutos máximo. Pois oblígame a ter que dicirlo hasta con céntimos, porque non sei que parte dos números non entende. Endebedamento ano 2007. 10.763.752. Endebedamento ano 2013, conta xeral, 39.721.000 euros 410. Pasamos de 30 euros por habitante a 114, multiplique. Pero voulle dar outra cifra. Voulle dar outra cifra porque vostede empeñase en alterar os documentos que vostedes elaboran e aproban, entón creo que é importante que lle refresca a memoria. No ano 2007, obligacións pendentes de pago desta institución, 18.832.821 euros. Ano 2013, 52.100.445 euros. Vostedes multiplicaron o endebedamento por 4, estando ausentes e gobernando para os seus. Cifras da conta xeral. É certo que vostede parafraseaba o de ni contigo ni sin mí. É evidente que con nosotros van a poucos sitios, en algúns sitios deberían ir máis, que lle sería bastante mellor. Pero que está claro que se hai unha frase popular que mellor reflexa a xestión económica desta institución e dime do que presumes e eu direiche do que careces. Os números... Volvolle a facer esa reflexión, porque se multiplica un endebedamento por 4, estando ausentes por 65% dos concellos, faigolle unha pregunta. Onde está o diñeiro, señora Porto? Sabemos que hai obras, por o que dicen os medios de comunicación, que se pagan e logo non está o diñeiro nas obras, pero en todo caso, aínda que son cantidades moi importantes que superan os 300.000 euros en algunha delas, non creo que chegaran a estas cifras. Eso pode ser algún error de papeles que se tiran polos pasillos, como dice o seu compañeiro, pero os datos que aparecen na conta xeral son o suficientemente gráficos para preocuparnos. E non lle consinto, porque lle estou dando datos da conta xeral, que diga que faltamos á verdade. Non lle consinto porque lle reto que o identifique vostede. Se vostede ten tanto rigor e está tan orgullosa da xestión económica desta institución, cuantifique de onde saca vostede os 129 millóns de euros. Porque, mire, vostedes sí que poideron presumir da herencia que recibiron. E non hai ningún lucense que entrevistando lle crea
que o señor presidente desta institución, o que vostedes relevaron, deixou esta institución cun endebedamento de 130 millóns de euros. Eso non lle cree, mire, nin os que o votan a vostedes, porque si algo sempre lle recoñeceu todo o mundo, e así lle aplaudiron durante moitísimos anos co respaldo electoral, é a súa xestión prudente e responsable dende o punto de vista económico desta institución. Eso non o pon en dúbida nin os seus votantes. Ten que rematar. Rematou. Pois, doña Pilar ten o último turno. Señora Candia, eu non sei se vostede pretende acusar a alguén de estar manipulando os datos. Eu vou a repetir o que lle dixen antes. De 342 euros por habitante na época do seu goberno, nesta institución, pasamos ao peche de 2013, peche do 2013, con 92 euros por habitante. E asegúrolle que ao peche do 2014 ese endebedamento vai a estar por debaixo. E no 2016 imos a chegar ao endebedamento cero. A débeda desta institución, cando chegamos, era a que lle dixen. E aínda lle poderíamos sumar os 50 millóns de euros que sabe ben de que lle falo. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Eu pensei que sempre defenderon os 50 millóns porque está a operación avalada en crédito. É dicir, o que non é de recibo é que se veña aquí e se diga que se inicia o mandato deste goberno con 18 millóns e ao mesmo tempo se reclamen os 50 millóns do aquel famoso plan de carreteras. Ou unha cousa ou outra. Ou unha cousa ou outra. A operación Calamar, segunda parte, é peor que a primeira. É peor que a primeira, sin lugar a dúbidas. Mire, o certo é que se usted fixera o que tiña que facer, o que ten que facer sabe que fai un político responsable e dirigente, pedir un certificado. Pedir un certificado. Non hai que interpretar nada. Vostede pide un certificado público, sabe, sí que por lle mandar, se dan todo o que quere e máis. Vostede o que non quere é pedir un certificado, e quere interpretar. Bueno, pois, interprete. Ahora, as contradicións non caben nesta sala de plenos. Non se pode pedir os 50 millóns e ao mesmo tempo decir que se iniciou o 2007 con 18 millóns de euros. Isto non cabe, porque 18 non é igual que 50, al menos aquí. Cal é a realidade? A realidade é que vamos a cerrar este ano 2014 con 22 millóns de euros. A realidade é que este goberno o ano que ven vai dar os pasos para que no 2014 haxa 12 millóns de euros. E a realidade é que no 2016, decidan o que decidan os ciudadanos, esta Diputación está con débeda cero. Esta é a realidade. Altere os números como queira e invito a que pida un certificado. Isto é o mellor. Cando un ten dúda, dice, onde vive un certificado de empadronamiento? Canto debo ao banco? Certificado de canto debo no banco pola hipoteca do meu piso. Isto que fan as persoas normais. As anormais fan outras cousas. Pero cando usted ten un problema, dice, canto paguei de impuestos este ano? Certificado a Hacienda de canto paguei. De que estou corrente do pago, da Seguridade Social o fago. Bueno, pois isto que fai un político de primeira, dice, certificado, débeda. E non se olvide que dentro da débeda tamén están os avales. Os avais tamén é aquela figura jurídica que vostede coñece que cando un non paga, outro ten que pagar. Pero pida esa información, que eu estou encantado de que a pida. Aquí non se lle nega información a ninguén. Eso sí, cando vostede fai uso dos datos, diga que interpreta os datos da conta xeral. Por tanto, boa noticia, 22 este ano, 12 o ano que ven e 0 no 2016. Por tanto, boa noticia porque é unha política responsable. Millor ou peor, a xente o xulgará, pero eso sí, responsable. Vamos entón a votar sobre esta cuestión que, para que non se despisten os señores diputados e diputadas, estaba situado sobre, primeiro, a aprobación do superávit orzamentario, a modificación do orzamento da Diputación 14 para facer aplicables ese superávit e, por tanto, aplicalo en obras e en inversións para esta provincia. Votos a favor desta proposta, 13 votos a favor, votos en contra, non hai votos en contra, abstencións, 12 abstencións do Grupo Popular. Seguinte punto de orden do día. Asunto número 6, proposta do equipo de goberno para exixir a inmediata retirada das emendas do Grupo Parlamentario do Partido Popular a ILP para garantir a prestación das especialidades de hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear en igualdade de condicións para toda a cidadanía galega con independencia do seu lugar de residencia en Galicia. Por parte do Goberno ten vostede, don Álvaro Santos, 6 minutos. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos, ao público tamén que hoxe sigue esta sesión plenaria aquí e aqueles que o fan a través do streaming.
O presidente Feijóo prometeu que o ULA contaría con hemodinámica no 2011. Estamos no ano 2014, conta con hemodinámica en horario de oficina. Tamén prometeu que os servicios e seguimos esperando por eles. Así van pasando os anos e seguimos en contar con un servizo como Deus manda de hemodinámica, nin radioterapia, nin medicina nuclear. Ademais, nese tempo, transcurrido desde aquelas promesas hasta hoxe, aparecen estudos que advirten de que a mortalidade en determinadas patoloxías asociadas a estes servizos é maior na provincia de Lugo que en outros territorios. Ante a evidente mentira de Feijóo e a evidente discriminación que estamos a sufrir os veciños e veciñas da provincia de Lugo en canto a asistencia sanitaria se refire, unha plataforma de veciños inicia unha campaña de recollida de firmas na que hai que recordar que algúns membros destacados do Partido Popular non tiveron agallas para apoiar esta ILP que propoñían. Nos concellos da provincia preséntanse mocións exixindo os servicios de hemodinámica, medicina nuclear e radioterapia, sendo rechazadas en varios concellos e, tamén é verdade, aprobadas en outras sin ser capaz o Partido Popular de fixar unha postura clara. O día 25 de marzo, o portavoz da plataforma defende o texto da iniciativa legislativa popular no Parlamento, sendo aprobado por unanimidade. Nel pedíase, a través da adición dun artigo 14 bis á Lei de Saúde de Galicia, engadir que a Administración Autonómica disporá das medidas oportunas e os recursos económicos, humáns e materiais necesarios para que todas as provincias galegas dispoñan dun servizo de hemodinámica ás 24 horas, radioterapia e medicina nuclear, garantindo así a igualdade na prestación destas especialidades para toda a cidadanía residente de Galicia, independentemente do lugar no que o fagan. Ademais, engadían unha disposición adicional primeira que marcaba o prazo para a súa execución. Hemodinámica sería efectiva no prazo máximo de 6 meses dende a entrada en vigor da presente lei e a garantía de radioterapia e medicina nuclear sería efectiva no prazo máximo dun ano desde a entrada en vigor desa mesma lei. Como decía, esta proposta foi aprobada por unanimidade no Parlamento de Galicia, pero o PP non lle iba ben. E así, o mesmo Partido Popular que avalou a iniciativa legislativa popular dos veciños en plena campaña das europeas e pola porta de atrás, introduce numerosas enmendas que desvirtúan completamente o sentido desta iniciativa e que lles permiten continuar na súa permanente discriminación aos veciños e veciñas da provincia de Lugo. Como a súa votación a favor da ILP fora máis por estética que por vontade de mellorar as prestacións sanitarias de Lugo, por algún lado tiñan que saír. E saíron desta maneira, enmendándose a sí mesmos e descubrindo a pel de lobo que se agocha debaixo da que ensinan de año. Evidenciando así, unha vez máis, que os seus compromisos con Lugo non valen absolutamente nada. Así, desvirtuaron completamente o sentido xeroso de igualdade da iniciativa legislativa popular que garante a todos os galegos o mesmo acceso á sanidade e a mesma calidade de atención sanitaria, e moi concretamente os de Lugo. Cambian hasta a exposición de motivos, retirando dela os datos que máis lles doen, os que evidencian que o modelo de prestación actual é discriminatorio para os veciños de Lugo e que arroxa cifras de mortalidade e morbilidade máis elevadas que noutros territorios de Galicia. O PP, como sempre, pretende agochar a realidade para non facer nada polos veciños de Lugo e manterse na súa discriminación a esta provincia. Tamén pretende eliminar da ILP o PP os textos que garanten os servizos de hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear no ULA para os cidadáns da provincia de Lugo, falando de acceso a procedementos, acceso que xa existe, pero nunhas condicións que repetidamente temos calificado como discriminatorias e penosas para moitos pacientes e familias, pois están os servizos noutras provincias, con traslados que superan as 2 horas que levan días e que dificultan moito o propio tratamento dos mesmos pacientes, como tamén leválo adiante coa súa familia ou co seu círculo social. Esta maniobra de escapismo
do Partido Popular non se pode consentir por ser un novo ataque á intelixencia dos lucenses e un atropello aos dereitos que debemos ter como galegos independentemente do lugar no que residamos. Por eso, o Goberno provincial mantén intacto o seu apoio á ILP e o seu compromiso cos veciños e veciñas de Lugo para que a hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear sexan servizos efectivos que se presten no ULA o antes posible, sen dúbidas nin matices. O Goberno provincial non estamos de acordo coa Galicia das dúas velocidades que impulsa o señor Feijóo e que a provincia de Lugo nos ten en punto morto. Nos temas importantes nin está nin se lles espera. E neste caso xa anuncia a súa intención de non aparecer, non facer absolutamente nada, só seguir enganando con falsas promesas e cada vez prazos máis longos. Así hoxe, este pleno manifestarase e o Goberno aprobará esta moción exixindo á Xunta de Galicia e ao PP que deixen de arremeter contra a intelixencia, a dignidade e a igualdade que, coma galegos, nos pertence. Ten que ir rematando. Remato ahora mesmo, presidente. O Goberno da Diputación vai defender os intereses dos lucenses, como sempre fai, e vostedes saberán de que lado se poñen, dos veciños e veciñas de Lugo ou do señor Feijóo. Diferentes asociacións e milleiros de cidadáns de Lugo converxeron na creación e no apoio dun texto cuyo único obxectivo era garantir estes servicios no Hospital Lucos Augusti. Esta ILP contou coa cifra récord de 41.095 firmas e iso, ademais da xusticia dos planteamentos recollidos nela, algo debería significar para todos. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Por parte do Partido Popular, señor Pensado, 6 minutos máximo. Sí, señor presidente. Vou ler unhas palabras simplemente e logo voulle a dar resposta como o noso grupo pensa que se debe este tema levar a cabo. Hemodinámica 24 horas en 6 meses, radioterapia e medicina nuclear nun ano. Iso é o que propón a ILP. Pero tamén dixemos na reunión que tivemos cos representantes dos grupos parlamentarios que nós non somos unha sociedade pechada, un representantes pechados, e que nós estamos dispostos a negociar o que sexa negociable e o que sexa lógico. Palabras non deste portavoz, senón de don Vicente Quiroga, sabias palabras dunha persona que tuvo responsabilidades políticas e que se dou conta que as datas débense dar un minuto antes do feito consumado. Sabias palabras. Señorías, eu sei que para vostedes é moi difícil aplacar isto, porque vostedes intentan mantero, tirar hasta chegar á meta que se propuseron. Lamentablemente, a sociedade civil unha vez máis ganounos a todos, incluída nós pola man. A sociedade civil que montou unha plataforma que explicou perfectamente a situación e obligou, así hai que decirlo, os grupos parlamentarios, incluído como non o noso, a ver a claridade e tomar unha decisión. Decisión que decía, nin máis nin menos, que Lugo 6 meses hemodinámica e Lugo radioterapia e medicina nuclear un ano. De acordo? Esa lei quedou aprobada, como todas as leis nun Parlamento, son e están sometidas precisamente ao legislador, ao propio Parlamento, que o saiba na actualidade está en ponencia. E cando unha lei, antes de unha ponencia, os grupos parlamentares presentan as enmendas que consideren necesarias. Hasta aí creo que vai todo perfectamente legal. O BNG e o AGE presentaron unha emenda e o Grupo Parlamentario Popular presentou 4 enmendas, é dicir, nunha palabra, un artigo único e 3 proposicións derradeiras. Iso foi o que fixo ata agora o Grupo Popular. Pero, señorías, fala vostede cousas que eu, sinceramente, mire, é difícil poñerme ao lado de vostede nesta situación. Créame, prefiero estar coa iniciativa legislativa popular, porque eles, polo menos, teñen xente formada que van hacia un lado e opinan unha cousa. Mire, hoxe eu saquei isto adrede de unha persona que está na iniciativa legislativa popular e dice verdades. E, en cambio, ou a propia prensa, que entendiu mal, dice que en Coruña, oncología, radioterapia, ten 1 millón de usuarios.
O sea, si eso é así, entón serían 3.000 diarios, incluídos sábados e domingos. Non, eu máis ben creo que se refería aos ratios que son esos 300.000, 350.000 personas, non, de posibles usuarios e non de 1 millón que neste momento ten, donde hai que incluir, como é natural, Lugo, e donde hai que incluir toda a provincia da Coruña. Eu non lle veño a mentir, pero sí lle teño que dicir que o Partido Popular en Lugo ten moito que dicir en cuanto a ULA, por non decir cuasi todo. O Partido Popular foi quen no plan funcional fixo a creación dese hospital. Foi quen na época de Fraga empezouse a construir. Foi quen no ano 2010 rematouno e foi quen no ano 2011 inaugurou no señor Feijóo. É certo, o señor Feijóo dixo o que dixo, e vostedes sábeno, e van a utilizar na manifestación, pois pareceme unha situación lógica. El dixo que ningún lucense iba a ter a partir dese momento ir a... De acordo. Non o pudo cumplir, as situacións son as que son. Pero eu garantizo a vostede que o señor Feijóo sí vai a cumplir esta situación. Mire, o ser prisionero a veces das cousas pasa o que pasa. Na situación actual, calquera da plataforma que teña formación académica, cuidado, refírome a física nuclear, sabe que pode tardar 9 meses como a 18. Pero que si está claro é que a decisión que se tomou fai 5 meses é a licitación desos aparatos, dese aparataje, con diñeiro por diante. Os socios tecnológicos fai 3 días estuveron en Lugo observando as instalacións. ¿Cuándo se vai a adjudicar a obra? Oiga, pois me imagino que cuando todos os permisos, usted non querrá con unha barrita con energía nuclear, podeas utilizar aquí sin un mínimo de protección. Falándolle moi sencillamente, pois habrá que ter todos os permisos, que poden tardar 8 meses, 9. Usted que se cree que nós que somos os que estamos apoiando o goberno popular en Santiago non queremos esa discriminación positiva para Lugo? Usted non se lembra que aquí aprobouse unha iniciativa en donde defendeu esa situación e aprobámola por unanimidade? Pero usted dice que cambiamos o que cambian, ainda non se sabe, a exposición de motivos. Presentaron unha enmenda. Pois mire usted, na exposición de motivos, e a mí mo fan analizar, eu creo que hai certos erros. Ten que ir rematando, señor Pensado. Sí, señor presidente, porque vivir o que usted está dicindo e utilizando políticamente de que xente de Lugo ten máis comorbidade e mortalidade nun infarto, ese moito aventurar, señoría, moito aventurar, porque outros estudios dicen justamente o contrario. Non xoguemos que a saúde naide. Non xoguemos que a saúde naide. Fai pouco, e remato, señor presidente, 2 casos esenciales sucedidos en Lugo, 2 traslados en helicóptero, 2 angioplastias abertas, 2 personas novas salvadas. Programa Progralia. Está funcionando desde 2005. Non sexamos así. Gracias, presidente. Gracias a vostede. Segundo turno, 3 minutos máximo. Segundo turno. Moitas gracias, señor presidente. Mire, señor Pensado, que este apoiando que non ten prisa ninguna a radioterapia, a medicina nuclear e a hemodinámica 24 horas e que incluso decir que xa mirarán cando poden facerle que será unha discriminación positiva para Lugo, permítame que yo califique de vergonzoso. Eu non digo que minta vostede, pero acaba ou de mentir vostede ou de acusar de mentir a todos os médicos que fixeron ese estudio clínico que demostra evidencia que efectivamente na provincia de Lugo hai un maior índice de mortalidade e de morbilidade de pacientes con cancro, afectados por patoloxías cardíacas. Permítame que prefiera pensar que é vostede o que minte e non ese grupo de estudantes científicos seguramente tan formado, tan cualificado e tan riguroso como a vostede. O Partido Popular, por moito que vostede o negue, pretendeu cargarse esta
iniciativa legislativa popular, porque non coincide coas súas prioridades nin co seu plantexamento para a provincia de Lugo. Cando foi a aprobación parlamentaria, fixo ese lavado de imaxe dicindo sí, estamos de acordo, pero xa veredes por onde vimos. Saca da exposición de motivos que busca ese equilibrio, que busca esa igualdade para todos, eses datos que lle molestan e que vostede nega. Iso é o que fai. E altera os plazos para seguir nese dimidirete de será posible ou non será posible. Non se trata de axudicar equipamentos nin instalacións, senón de comprometer unha data de posta en marcha dos servicios na que os cidadáns de Lugo teñamos esa necesidade e poidamos ir a ese hospital do que tanto vostedes presumen recibir esa asistencia sanitaria. Os políticos, entre moitas outras virtudes, deberían ter tres fundamentais: a da certidume, a da dignidade e a da vocación de representantes, porque para eso son elexidos. A da certidume carecen absolutamente dela. O que din, o que prometen, só vale para evidenciar o que non van a facer. Desa certidume carecen tanto o señor Feijóo como vostedes que o apoian e din que ten ese compromiso. Ese compromiso leva na sociedade dende 2011. Estamos en 2014. Vostedes están falando xa non só de 2015 nin de 2016, cando poidan que coincide con cando lles apetezca. O segundo, que é o da dignidade, non a teñen porque se atreven, como lle dicía, a falar precisamente de discriminación positiva ou tratar de acadar a igualdade. Nada máis que os da Coruña, nin os de Pontevedra, nin os de Ourense. Esa non é o sentido, non é a alma da ILP. O único que pretende é igualdade, non discriminación positiva ningunha, nin recibir ningún servicio máis que outro cidadán polo lugar no que resida. E a outra é a de vocación de representantes. Vostedes inviteinos e aceptaron para ser aquí representantes do señor Feijóo, non dos cidadáns de Lugo. Para vostede non lle é difícil poñerse ao meu lado. É imposible poñerse ao meu lado, porque poñerse ao meu lado nesta iniciativa significa poñerse ao lado dos 350.000 lucenses que exixen e necesitan ese servicio. Ten que ir rematando. Esta é unha intervención nada máis. Moitas gracias. Moi ben. Turno 3 minutos, señor Pensado. Sí, señor presidente, poñerme ao seu lado, señoría, significa que eu vou por unha carretera e usted mesmo de frente, entende, por outro lado. É imposible para min. Imposible por múltiples razóns que agora non convén explicar, ni me interesa que usted se entenda. Usted está vendo onde está e eu considerome perfectamente ubicado. Por lo tanto, olvídese de lados e cousas raras. Dicirlle unha cousa, mire, comentou aquí o que quiso, o que lle dou a gana. A mí me dá igual, eu non lle vou a falar de cientificidade por aí que é, por aí li. Mire, cada persona ou cada grupo de personas saca unha serie de conclusións, bueno, e xa está. E outras persoas, ou mellor, fan outros estudios que para nada teñen que ver. E temos puntos de vista completamente diferentes. Pero si nos une algo, señoría, que é a discriminación positiva. Eu volvo a dicir, mire, nos igual que apoyamos en Santiago esta iniciativa, podemos non haberla apoyado. Nos igual que estamos dicindo que o mellor o presidente da Xunta nun momento dado que dixo que iba a pasar isto e tal, non, pois el creía que nese momento era posible, pero non foi posible. E nós o que estamos dicindo, e mantémolo, e vámoslo a seguir mantendo, señoría, é, en primeiro lugar, a ustedes, tanto uns como os outros, que o único están intentando é poñer ou intentar poñer contra as cordas ao Partido Popular. Eu sei que lles fastidia moito, porque en realidade, nós collemos un hospital no ano 2009, hubo que poñer 43 millóns encima da mesa para rematalo, hubo que poñer 41 millóns máis para dotalo na maneira que está dotado actualmente e agora vai haber que poñer outra cantidad de millóns para acabar de dotalo. Tanto recurso humano como recurso económico, non? E iso vai non facer o Partido Popular, e iso vai quedar aí. E a ustedes doilles moito. Sabe por qué, señoría? Por eso usted dicía que eu me poñer ao seu lado. Non podo, sinceramente. Pero non por ideoloxía siquera, senón porque ustedes minten máis que falan. Vostedes o único que están facendo isto é unha auténtica pantonina a ver se o ruído chega hasta as municipales e a ver se pescamos algo. Teñan cuidado, que miren o que pescaron fai pouquiño, fai uns días. Teñan cuidado, señorías. Non se engañen.
A xente acaba premiando a realidade. E, señor presidente, remato dicindo de que nós vamos a ser os garantes de que o ULA, dentro máis ben cedo que tarde, teña todo o que neste momento carece e de que a saúde dos lucenses, cando menos, preocúpanos tanto ou igual como lle preocupa ao señor Santos e máis a todos os compañeros de frente. Gracias, presidente. Moitas gracias. Último turno, don Álvaro, un minuto máximo. Moitas gracias. Mire, a iniciativa é popular, de parte dos veciños, parte da cidadanía de Lugo. Nos apoiámola sin fisuras. Vostedes non o fan. Mire, parece que se lamenta de que a contestación, a reclamación social, que nos apoiamos como goberno provincial, neste caso, pon a Partido Popular contra as cordas. Pois, mire, prefiero poñer o Partido Popular contra as cordas que quen goberna na Xunta, que os lucenses que están sufrindo esas enfermidades sigan coa soga ao cuello que lles puxo o señor Feijóo e que vostedes apoian. Así mismo, señor Pensado, falen con claridade, se queren compromisos, demóstrenos e asúmanos e diríxense ao seu partido como representantes dos seus veciños tamén para deter esta discriminación que manteñen perennemente coa provincia de Lugo porque non lles gusta o que fan os seus cidadáns cando teñen que elexir. E non é que pretendamos chegar con este ruído ás municipales do ano que ven. É que se vostedes siguen gobernando na Xunta, chegaremos ás seguintes europeas coas mesmas promesas falsas de Feijóo, coa mesma atitude pola súa parte e cos veciños e veciñas de Lugo en caravana hacia outras provincias para curar as súas enfermedades. Eso é o que vostedes apoian. Moitas gracias. Vamos, por tanto, a proceder á votación. Votos a favor desta proposta do equipo de goberno para exixir en relación ca inmediata retirada das emendas do Grupo Parlamentario do Partido Popular á ILP para garantir a prestación das especialidades en hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear en igualdade de condicións para toda a cidadanía galega con independencia do seu lugar de residencia en Galicia. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 11. No, falta o señor Muiña. 11 votos en contra, por tanto, proposta aprobada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 7, proposto do equipo de goberno para exixir á Xunta de Galicia que se faga carga do mantemento do antigo cuartel de San Fernando e realice os trámites necesarios para transformarlo no Museo da Romanización. Hai unha... Pois, sí. Hai unha emenda. Sí. Moi ben. Conecen que hai a emenda. Doña Sonia Méndez, en nombre do Goberno Provincial. 6 minutos de primeira intervención. Moitas gracias, señor presidente. En primeiro lugar, gustaríame agradecer aos compañeros do Grupo Municipal Socialista e ao Grupo Municipal Nacionalista Galego a presentación desta moción que, sen dúbida, é sumamente importante para o municipio de Lugo, pero tamén para o conxunto da provincia. Espero que, ao final das intervencións, e cando chegue o momento de votala, tamén lle poda agradecer, en nome do Concello de Lugo, a aprobación desta proposta ao Partido Popular. Estou segura de que así será. Pois ben, o 8 de febreiro de 2008, o Concello de Lugo e a Xunta de Galicia asinaron un acordo para a apertura do Centro de Interpretación e Museo de Romanización de Lugo. O Concello comprometíase a ceder a Xunta ao edificio e a Xunta, en concreto a Consellería de Cultura, a desenvolver e financiar o proxecto e a execución. En 2008 e 2009 se elaborarían os estudios previos, excavacións, convocando concurso de proxectos, licitación e execución. Inmediatamente, en canto a Xunta solicita ao Concello poder empezar a traballar, o Concello acorda a posta a disposición do edificio do cuartel de San Fernando para realizar os traballos necesarios, estes estudios e excavacións aos que me referían. É moi importante, a Xunta acepta o mantemento, conservación e custodia do edificio do antigo cuartel de San Fernando. Acepta o mantemento, conservación e custodia desde esta data de 2008. Mentras se realizan os trámites necesarios para a cesión definitiva da titularidade do edificio, que lembro que foi adquirido polo Concello por un importe de 2.400.000 euros que pagamos todos os lucenses.
Pero desde a entrada do Partido Popular na Xunta de Galicia en 2009, este proceso non deixa de sufrir trabas. Desde agosto de 2010, o Concello está intentando que a Xunta faga un trámite tan simple como é a recepción dun edificio donado polos lucenses. Únicamente falta a aceptación da Xunta para poder elevar a escritura pública esta titularidade, logo de que o Concello cumplira íntegramente coas súas obrigas. Por iso, desde o Concello consideramos que a Xunta é moralmente a propietaria do edificio, porque os lucenses donámoslo, e para eso tivemos que investir 2.400.000 euros. Porque hai un acordo asinado en 2008 e, a pesar disto, evita asumir con mala fe e deslealdade unha última formalidade para eludir as súas responsabilidades. Isto, por certo, é moi típico da política de escapismo a que nos ten acostumbrados o señor Feijóo. O Concello require en numerosas ocasións durante este tempo e únicamente se atopa co silencio da Xunta. En xullo de 2011, ante unha orde de execución ditada polo Concello para que se executen obras urxentes para que non caia o edificio, a Xunta empeza a desentenderse xa prácticamente oficialmente deste proxecto, con evasivas excusas para non asumir as súas responsabilidades. Isto se confirma coa resposta que a Directora Xeral de Patrimonio dá á deputada socialista Concepción Burgo en outubro de 2013. Estamos falando xa de 5 anos de espera, aducindo motivos económicos, imposibilidade económica por parte da Xunta, unha vez máis, como no anterior asunto, para non facerse cargo do cuartel. Ante estes incumprimentos, o Concello de Lugo, sen ten por qué, e sen ter esa obriga moral a que me estou a referir, se está facendo cargo dos traballos máis urxentes de reforzo do edificio, de desbroce e retirada de escombro. Incluso o Concello de Lugo tivo que facer a valoración económica das obras de urxencia máis necesarias, que ascenden a 180.000 euros, e das que o alcalde quere informar persoalmente ao presidente da Xunta para que solicitou unha entrevista da que aínda non obtivo resposta. Ao final, levamos 6 anos esperando. Por iso, é importante que desde todas as institucións, neste caso desde a Deputación Provincial, se tomen acordos para desbloquear este asunto que, como digo, é fundamental para o futuro da nosa cidade. Estou convencida de que todos estaremos de acordo na importancia de aprobar este acordo ao que vou dar lectura. En primeiro lugar, exixir á Xunta de Galicia que cumpra co compromiso adquirido por convenio co Concello de Lugo para facerse cargo do mantemento do cuartel de San Fernando, cumprindo coa legalidade vixente en materia de patrimonio como exixe a Lei 8 de 1995, xa que este ben foi declarado ben de interés cultural en 2009 pola propia Xunta. En segundo lugar, instar a Xunta de Galicia a que impulse a reconversión do cuartel de San Fernando no Museo da Romanización, consignando unha partida nos orzamentos do vindeiro ano. Moitas gracias. Partido Popular. Empezou a súa intervención nesta proposta no ano 2008 e dende o Partido Popular votamos en falta que a cronoloxía empezara cando realmente había un compromiso para ese edificio. Vostede sabe que empezou un compromiso para ese edificio moito antes do 2008. No texto da moción, na exposición de motivos, tímidamente así o recoñecen, pero os veciños de Lugo saben que hoxe nese edificio non este a piques de rematar un auditorio para os veciños de Lugo, e perdone se me repito, ten un único responsable. Ten un único responsable e precisamente non é o Partido Popular. Non lle vou a ilustrar dos antecedentes no que a tramitación dun futuro para o antigo cuartel de San Fernando ten, porque vostede seguramente o coñece moitísimo mellor que a min. Pero sí, vou reconocer que fixen un esforzo en estudiarme os antecedentes, porque é moi importante, como decía na colección Álvaro Gil, para poder analizar o presente, é moi importante ser coñecedores do pasado. E para poder reprocharnos actuacións ou omisións entre administracións, neste caso tamén é moi importante coñecer en detalle o pasado.
Falaban vostedes dun convenio que se asinou entre a Consellería de Política Territorial e o Concello de Lugo. É certo que se firmou algún convenio, non o vamos a poñer en dúbida. O que non é tan certo é que posteriormente, no ano 2008, se firmara un convenio. Por aquel entón, gobernando na Xunta de Galicia un partido cos que vostedes entendían perfectamente, non se asumen compromisos, non se firman convenios, fírmanse protocolos. E hai un pequeno matiz entre un documento e outro. O protocolo, como mínimo, leva un matiz dun compromiso inferior. Pero, en todo caso, temos que reproducir as palabras que a Directora Xeral de Patrimonio non hai moito que respostou no Parlamento. A Xunta de Galicia non renuncia a ese investimento no cuartel de San Fernando. Dixo claramente, supeditouno a consecución de financiamento. Hai que recordar que estamos a falar dunha inversión que supera os 13 millóns de euros. Se a iso lle engadimos os preto de 20 millóns que está costando o auditorio, pois estamos a falar dunha cantidade económica moi importante que, ao mellor, se consultamos aos cidadáns de Lugo, tamén establecen as súas propias prioridades. Neste momento toca establecer as prioridades a quen ten as responsabilidades de goberno. Aquí, moitas veces teño dito, deciden financiar cursos de risa en vez de pagar o SAF básico, pois neste momento na Xunta de Galicia tocalle establecer as prioridades ao goberno do Partido Popular. A veces acertan e outras veces equivócanse. E de feito, aquí, nesta mesma corporación, témolo reconocido en varias ocasións. Pero con esta inversión sí que debemos ir ca cara absolutamente ao descuberto, explicándolle á xente as verdades e as medias verdades e manter o compromiso, non porque o diga a voceira do Grupo Provincial nesta institución, senón porque o dice a Directora Xeral en sede parlamentaria e o suscribo. É certo que o momento económico pois non é o que todo o mundo desexaba. Seguramente ao Partido Popular lle gustaría ter os 13 millóns para esta inversión, sumados aos 20 millóns que lle decía do auditorio, e tampouco estaba mal recordar as cifras tan importantes de inversión en infraestructuras sanitarias como decía antes o meu compañeiro. Simplemente supedítoi a financiación externa e mantén o seu compromiso. Hai que facer algunha puntualización máis. Decía vostede que a responsabilidade dos gastos de conservación circunscribiu precisamente a ese mal chamado convenio, realmente un protocolo entre as administracións, pero o compromiso que asume naquel momento a Consellería de Política Territorial, estando asinado por María José Caride, por Ángela Bugallo, María Teresa Táboas e o señor alcalde de Lugo, José Clemente López Orozco, é asumir os costes derivados da conservación, mantemento e xestión do futuro Centro de Interpretación e Museo da Romanización. Custes que están cuantificados en torno a 250.000 euros ao ano, cando, esperemos todos velo, ese proxecto este xa rematado, esteña en funcionamento. En tanto en cuanto isto non se produzca, a responsabilidade do mantemento é do propietario. Pero aí tamén se deu un paso máis. Vostede decía que o alcalde de Lugo encargara un estudio para determinar cales eran as obras máis acuciantes para garantir a sostenibilidade do edificio e que quería entregarllas persoalmente ao presidente da Xunta. Esta parte sí que a descoñecía, porque temos que recordar que en outubro do ano 2013 o seu alcalde convocou a un órgano moi representativo, o Consello Económico Social, en donde todo o mundo hai unha importante representación de todos os sectores económicos e sociais. Nese Consello Económico Social comprometíase o señor alcalde a eso precisamente, a cuantificar as obras máis imperiosas. O que sí se comprometeu ali tamén é a volver a convocar ese mesmo órgano que lle parecía o instrumento ou o foro adecuado. Nesa línea vai a nosa emenda. Que cumpla o acordo acometido, recordamos o compromiso da Xunta de Galicia e damos un paso máis. Aínda que a propiedade sigue sendo do Concello e nin no ano 2008 lle recepcionaron a vostedes o edificio, nin se perfeccionou a recepción no ano 2010, aínda así, a Xunta de Galicia asumeu un compromiso de sufragar de maneira equitativa esas obras máis inmediatas. Creo que para poder empezar a revitalizar
ese protocolo, esperando que o momento económico mellore, que seguro vai ser así, e mantendo o compromiso, non está mal para empezar a chegar a acordos. Segundo turno, doña Sonia, 3 minutos. Gracias, señor presidente. Mire, a emenda que vostedes presentan que é de sustitución do que nos pretendemos acordar nos parece un insulto, igual que nos parece un insulto o que se está a facer cos servicios do ULA. E, por suposto, non o imos a aceptar. Unha emenda que pretende sustituir a pretensión que ten esta Deputación de apoiar que a Xunta de Galicia leve a cabo o Museo da Romanización, como vostede está a dicir que sí que existe ese compromiso. Que problema hai en instar a Xunta a que efectivamente cumpla o compromiso? Que pasa, que eso de boquilla ese compromiso? Porque vostedes pretenden sustituir o acordo de instar a Xunta a que leve a cabo as obras necesarias para o Museo da Romanización por unha emenda na que se leven a cabo obras necesarias para a conservación do edificio, que ten que ver unha cousa coa outra. Desde logo, pouco ambiciosos son con Lugo, pouco ambiciosos son con Lugo. O Concello de Lugo, cando falamos de sufragandoas de maneira equitativa, o Concello de Lugo, como antes dixen, o pobo lucense xa puxo 2.400.000 euros para este proxecto. Así que a Xunta, polo menos, podería dar un primeiro paso para no ano 2015 poñer polo menos esa cantidade. E, como digo, o problema agora mesmo non é o mantemento do edificio. O mantemento, xa por desgracia, o ten que facer o Concello de Lugo ante a absoluta deixadez da Xunta de Galicia que se salta os acordos institucionais, ao mellor simplemente, como di vostede, porque se chama protocolo. Outra vez a técnica, como ben di o señor presidente, do calamar. Que importancia terá que sexa un protocolo ou un convenio se está asinado por dúas institucións que se deben lealtade? Pero o máis gracioso é o motivo económico. A vostede lle parece unha boa xestión económica que a Xunta enterre 218.000 euros que leva pagado en estudios, concurso de proxectos, etc., para agora mesmo ter ese diñeiro enterrado e sen posibilidade de continuar? Por que a víctima das políticas de recortes do Partido Popular sempre ten que ser Lugo? O acabamos de ver cos servizos do ULA. Hai diñeiro para outras cousas, pero nunca hai diñeiro para Lugo. Que lle fixo Lugo a Feijóo? Por que sempre o PP deserta en Lugo? Podería enumerar múltiples despilfarros da Xunta de Galicia para xustificar que non é o motivo económico que leva non levar a cabo proxectos importantes na cidade de Lugo, pero non quero polemizar. Voulle poñer exemplos de iniciativas culturais que nos parecen acaídas e que suscribimos, pero que Lugo non quere ser menos. Por exemplo, estamos a falar deste proxecto que é o Centro do Mundo Romano de referencia en Galicia e que, xunto co de San Cibrao de Las e o de Campo Lameiro, que se refiren ao mundo castrexo e arte rupestre, pois iban a ser o conxunto de museos de Galicia, a nivel Galicia en todos os fitos máis importantes da nosa historia. Pois ben, saiba que San Cibrao de Las foi xa inaugurado recentemente cun investimento de 10 millóns de euros e Campo Lameiro tamén foi inaugurado recentemente por outro tanto, 10 millóns de euros. Por que Lugo tivo que quedar fora? Por que Lugo ten que ser sempre a víctima dos recortes da Xunta de Galicia? Lugo é o único que queda sin facer. Recentemente, ademais, cando a Xunta de Galicia, que di que non se pode facer cargo de edificios que non son da súa titularidade, moi cuestionable este tema, cando foi o incendio da igrexa de Muxía, o presidente Feijóo, sen pertencer á Igrexa de Muxía, a Xunta de Galicia, dixo que arranxaría custe o que custe. Ten que rematar. Así que é unha cuestión de vontade política. Co que se gasta a Xunta de Galicia no mantemento do Gaiás, cun pouco que aforre neso, daría para executar en varias anualidades este proxecto. Na Cidade da Cultura estánse a gastar 9 millóns e aquí únicamente costaría 250.000 euros anuais de mantemento este edificio. Así que non hai excusas e, desde logo, esta batalla ímola dar. É moi importante para Lugo, para o turismo cultural. Ademais, vostede cuestiona que os cidadáns queran que se realice este investimento. Este investimento significa xeración de emprego, significa atracción de turismo. Ten que rematar. Sí, perdón. A cultura é o motor económico da nosa cidade. Moitas gracias. Moi ben. Segundo turno para Elena Candia, 3 minutos máximo. Botei moito en falta que me aclarase, porque vostede seguro que sabía moito máis do tema que a min,
por que mudaron vostedes de ubicación do auditorio ou por que, cando a obra estaba licitada, abortan a adxudicación e desisten de facer a posta en valor nese edificio. Mire, o termo xurídico do documento que asinan non o marca o Partido Popular. De feito, o seu alcalde, cunha xunta do Partido Popular, firmaba convenios. Cunha conselleira do Partido Socialista, firmaba protocolos. Iso podría ser anecdótico, pero si vemos como a conselleira do Partido Socialista materializou ese protocolo, por certo, tamén período temporal que omitiu facer ningunha valoración, pois, evidentemente, decatámonos que ese protocolo era unha declaración de intencións, porque o señor Touriño tampouco lle recibeu nin lle recepcionou o edificio, porque todos recordamos temporalmente cando deixou de ter responsabilidades de goberno. Pero, mire, eu non lle vou a criticar o proxecto. E máis, dixen na primeira intervención e rematarei dicindoi que a Xunta de Galicia non renuncia a ese proxecto. O que pide, para o que pide, é loable. A min paréceme moi correcto que o Concello de Lugo reivindique inversións. Paréceme menos correcto que nun proxecto que empeza a andar aló polo ano 98 criminalice nunha decisión que non lle gusta ao goberno de Feijóo. Iso sí que me parece menos responsable, pero aínda así vou a correr un tupido velo e reitérolle as palabras da directora xeral de Patrimonio, que vostede coñece, porque dicen, vamos a dar esta batalla. Non, mire, aquí ou se debe a unha falta de iniciativas, ou se debe a unha falta de traballo, ou se debe simplemente a intentar unha operación mediática de repetir sistemáticamente o mesmo, porque esta iniciativa foi ao Parlamento, e levou unha compañeira súa. Explicaronllo de xeito bastante convincente. O que pasa que vostedes, dun xeito moi irresponsable, empeñanse en non querer entender o que cando teñen decisións de goberno aplican, e remítome ao ano 2008, e incluso intentar confundir a ciudadanía. Porque a Xunta de Galicia non lle dixo no a ese proxecto. Estálle dicindo que neste momento non pode, porque non son 250.000 euros, son 13 millóns de euros. Unido ao auditorio que lle recordei, porque non está exagerado facer o paralelismo, porque iba a facerse nese edificio. Vostedes decidiron non facelo, vostedes ou o Bloque, porque aí realmente non teño moi claro quen parou esa licitación. En todo caso, hoxe podría ter Lugo un auditorio e por unha decisión política da que, evidentemente, o Partido Popular non é responsable, estáse facendo noutro sitio. Apostamos polo Museo da Romanización, apostamos pola aposta en valor do cuartel de San Fernando, apostamos por facer unha política responsable, por contribuir aos gastos de mantemento dese edificio a pesar de que o edificio é do Concello de Lugo. Apostamos por todo iso. Bueno, pasa está nas mellores casas. Ten que ir rematando. E apostamos por abandonar esa política de e tú máis, e que se convoque o Consello Económico e Social e que se marque a folla de ruta respaldada por todos os axentes económicos que están ali representados, porque a convocatoria do Consello foi decisión do seu alcalde e paréceme absolutamente unha falta de respeto que non continúe ou que ignore o que ali se acordou. E seguro que a palabra da directora xeral e do Conselleiro de Cultura se cumplirá en Lugo e ese proxecto será unha realidade. Moi ben. O último turno, doña Sonia Méndez. Mire, compromisos en prazos é como se non foran compromisos. Consello Económico Social, sí, por suposto, pero antes que o presidente Feijóo saiba de primeira man o que está a acontecer en Lugo. Porque Feijóo non fixo en 6 anos o que vostede agora cree que Touriño debería ter feito nun ano, de 2008 a 2009. E Feijóo non foi capaz de facelo en 6 anos que estamos esperando. Alude constantemente a que mellore a situación económica, pois se quere lle leo as frases que dixo Feijóo recentemente sobre a situación económica de Galicia. A economía está a mellorar, estamos mellor que hai un ano,
Determinados indicadores acreditan a mellora da economía. Este ano crecerá a economía por primeira vez. Estamos en mellor situación que o resto de comunidades autónomas. Penso que con esta boa situación económica que di que temos o presidente da Xunta é o momento para facer este investimento en Lugo, que non é nada de outro mundo, que só pedimos que se invista unha cantidad similar aos museos aos que me referín con anterioridade, de arte rupestre e de Mundo Castrexo. Únicamente eso, dun compromiso asinado hai 6 anos pola Xunta de Galicia, por unha institución, independentemente de partidos políticos, e que hai que respetar. E unha vez máis, lles pido que defendan a Lugo, que non se limiten a tapar as vergoñas da Xunta de Galicia. Non é vostede a delegada da Xunta de Galicia en Lugo. Vostede ten que defender os intereses de Lugo e da provincia. Por suposto que non nos imos conformar, ou igual que non nos conformamos con outros atropellos que está a facer a Xunta de Galicia en Lugo, como a falta de servicios do ULA, como a falta de rehabilitación do casco histórico, sedes judiciais, estación intermodal e un longo etcétera. Fala vostede de auditorio, atrevese a falar? Pois tamén que cumplan cos prazos previstos para o auditorio. Moitas gracias. Pois vamos a proceder á votación para escoitar a opinión do Pleno. Votos a favor da proposta do equipo de goberno para exixir á Xunta de Galicia que se faga cargo do mantemento do antigo cuartel de San Fernando e realice os trámites necesarios para transformar o Museo da Romanización. Perdón, un momento. A emenda non se acepta, verdad? Non, dixo que non, é que manifestou que non aceptaba. No segundo turno creo que foi. Votos a favor, 12 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra. Repetimos a votación, non hai lugar a abstencións. Ao haber empate, votos a favor da proposta do equipo de goberno, 12 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra, valor doble do voto do presidente. Por tanto, proposta aprobada. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 8, proposta do equipo de goberno a favor do mantemento do modelo galego de comercialización dos produtos pesqueiros e contra a suba do IVE dos produtos de primeira necesidade, nomeadamente os piscícolas. En nome do Goberno, don Antonio Veiga, 6 minutos máximo. Moi bons días. Esta moción que traemos hoxe aquí recolle, pois, a situación de malestar que hai no sector pesqueiro, tanto no sector da extracción, no sector da pesca, como no sector da comercialización e da transformación, porque calquera das dúas medidas que vamos a analizar aquí, medidas que están tanto no decreto proposto polo Ministerio como no informe Lagares, xordido tamén do Ministerio e ao abeiro de directrices da Unión Europea, como poden ser a suba dos produtos pesqueiros do 10% ao 21%, ou a posibilidade de que se poida saltar o proceso de venta na lonxa dirixíndose directamente aos grandes mercados centrais. Esas dúas cousas preocupan grandemente o sector. Serían xa o que lle faltaba ao sector pesqueiro para poñelo na UBI, non? Tal cual dicen pois os propios armadores e os propios exportadores, tal como nos dixeron en días pasados en numerosos encontros, en numerosos foros que tuvemos con eles, foros non só donde participou o noso grupo político, senón donde participaron todos os grupos políticos e son, polo tanto, coñecedores desta situación que se vive na nosa costa. Estamos falando da costa de Lugo, donde, curiosamente, entre as 10 empresas que máis facturan de provincia, 3 son directamente relacionadas co sector pesqueiro, tanto coa extracción como coa exportación. Polo tanto, o tema é bastante delicado e haberá que tomar medidas ao respecto, exixirlle medidas, desde logo, que a Xunta de Galicia e tamén o Goberno do Estado. Cando falamos de que hai a posibilidade de que o IVE que se lle aplica aos produtos pesqueiros descargados en lonxa suba do 10% ao 21%, estamos falando de reducir os porcentaxes de beneficio, moitísimos porcentaxes de beneficio, pois tanto das empresas armadoras como das empresas comercializadoras. A eso teríamos que engadir tamén un feito discriminatorio negativo para os portos de Burela e Celeiro, que dependen de portos de Galicia, non son de portos do Estado,
porque cada quilo de peixe descargado nas lonxas de Burela ou de Celeiro ou de calquera da costa lucense, a parte dese 10% de IBE, Portos de Galicia aplica un 1,75%. Mentras que se vamos a Coruña, se vamos a Ribeira, se vamos a Avilés, se vamos a calquera porto de interés xeral, portos do Estado, a porcentaxe é na máis ca o 0,40, aparte de teren moitísimos outros beneficios que non tenen as empresas armadoras nin exportadoras daqui. Sería outro debate máis amplio, pero que quede tamén patente esa discriminación e ese afán recadatorio tamén de Portos de Galicia en contra dos intereses dos nosos armadores, dos nosos mariñeiros e dos comercializadores de pescado. E, por outra banda, si se suprime, si se abre a posibilidade a saltarse a lonxa, a vender directamente nos grandes mercas, a vender directamente ás grandes superficies comerciais, eliminaríamos a quen está poñendo en valor ese peixe e a quen está creando postos de traballo, que é todo o sector da comercialización, porque por cada posto de traballo no mar multiplícase en terra por 3 ou 4. Hai uns 1.500, 1.600 persoas dadas de alto na Seguridade Social do Mar, pero xa digo, multiplícase por 3 ou 4 os postos de traballo derivados na terra. E, como dixen antes, 3 das empresas que máis facturan na provincia de Lugo, curiosamente, son empresas relacionadas co sector pesqueiro. Por lo tanto, a proposta que facemos é que eu entendo que ten que contar co apoio de todos os grupos políticos é que o Pleno da Diputación de Lugo inste ao Goberno galego a reclamar do Goberno español medidas ante a remisión do borrador do Real Decreto que regula a primeira venda para impedir que esta se poida realizar nos mercas. E que tamén se inste ao Goberno galego a reclamar do Goberno do Estado que non se aumente o IBE dos produtos de primeira necesidade, nomeadamente os produtos procedentes da pesca. Por parte do Partido Popular, doña Elena Candia, 6 minutos máximo. Anunciolle, señor Veiga, que o Partido Popular vai a votar favorablemente a esta iniciativa. Se copiara vostede que cada vez que este grupo trouxe unha iniciativa de pesca decía que era un plagio de outra que se decidía en outra administración ou incluso, pois con unhas insinuacións moi incorrectas, decía que era por unha orden dunha persona do noso partido. Eu non lle vou a decir eso. Eu voulle decir, aínda que esta proposta foi ao Parlamento, sabe perfectamente cal é o pronunciamento do grupo que representamos, que lle agradezco que traiga iniciativas que defendan o sector pesqueiro e que cando as trae, independentemente de que teñamos que facer un esforzo por esquecer outras acusacións, cando as traíamos o grupo que eu lle represento, pois estamos na obriga de poñernos de acordo. Hai que facer algunha matización e probablemente nos punto 2, en donde solicita que non se aumente o IBE, probablemente ese acordo sexa extemporáneo, porque sabe que eso xa non se vai a producir. Pero como tamén sabemos que non se vai a producir, pois se vostede non o quere retirar, pois tampouco vai a impedir que votemos a favor. Hai algún aspecto da redacción que tamén é importante explicar. Non di vostede que este Real Decreto regula a primeira venda das capturas procedentes da actividade extractiva marítima da pesca en augas continentais. Probablemente non seña a definición máis correcta, porque sabe vostede o que significa augas continentais. Pero, bueno, entendo que vamos a facer un exercicio de entendemento e recordarlle que o informe Lagares pois non é un informe nin unha proposta do ministro, é un informe de expertos que consta de 470 páxinas, que facía moitas aportacións á reforma fiscal que tiña en marcha o Goberno de España e que propoñía moitas cousas. Entre elas propoñía esta subida do IBE, pero como non era unha decisión do ministro, senón, como lle digo, era un informe, pois do informe o Ministerio colle o que lle parece. Neste caso, afortunadamente, decidiu non facerlle caso e non incrementa o IBE nos produtos pesqueiros. Dito isto, non nos avergonzamos de facer
un pronunciamento a favor de todas esas entidades pesqueiras da Mariña Lucense, incluso cando un borrador dun Real Decreto, que todavía non é definitivo, non nos gusta e compartimos as súas alegacións. Iso, o que agora estamos facendo aquí, é un exemplo do que debemos de facer para defender os intereses da nosa pesca, dos nosos sectores primarios, etc. As entidades pesqueiras da Mariña de Lugo son moi importantes para esta provincia. Este grupo dixo en moitas ocasións pola repercusión en postos de traballo e pola riqueza que xenera, pois, sen dúbida, nunha parte importantísima da nosa provincia, que é a Mariña Lucense, non só pola población que aglutina, senón tamén polas actividades económicas e polos postos de traballo que xenera. Confiamos en que as aportacións que, como hoxe facemos, que como fixeron todas as entidades pesqueiras da nosa costa, sexan tidas en conta nese borrador e aqueles aspectos que nos gustan menos, non xa porque coincidamos exactamente no que vostede di, pero sí creemos que podría supoñer un problema en competencia desleal entre o que suporían ou que serían as mercas e as actuais lonxas de hoxe. Non estamos de acordo, así o manifestou o Goberno galego, así, ademais, me consta que se canalizou a través da fórmula que ten para facelo, cas correspondentes alegacións, e tamén vai o noso apoio nesta institución para que se corrixa, pero é certo que coincidimos que ten que haber unha actualización na normativa de primeira venda dos produtos pesqueiros e ten que adaptarse á normativa comunitaria. Este é un reto importante que nace cun obxectivo moi claro que hoxe suscribimos e así remato, que os profesionais da pesca obteñan os mellores prezos e contribuir á sostenibilidade das flotas e dos nosos recursos pesqueiros. Toda vez, insisto, que a suba do IBI entendo que está absolutamente descartada porque o propio ministro así o manifestou. Segundo turno, don Antonio Veiga, 3 minutos máximo. Sí, agradece o ton da intervención e o fondo da intervención tamén, con algunha pequena matización, dicir que esta iniciativa levou o Bloque Nacionalista Galego ao Parlamento e, desde logo, pois, quen está na oposición é quen fai aportacións, alegacións e enmendas. Vostedes poden facelas, pero tenen responsabilidade de goberno, tenen responsabilidade de goberno na Xunta e tenen responsabilidade de goberno no Estado e tenen pois un grandísimo peso, como vostedes dicen todos os días, na Unión Europea. Los partidos grandes son los que deciden. Ustedes non deciden nada, como dixo o señor Cañete cando veo aquí a Castro, concretamente. Textualmente, pois dixo eso. Es que los pequeños non deciden nada e non importa. Pois vostedes deciden tanto, pois que non se quede nunha declaración tenue o que vostede está dicindo e defendo enérxicamente donde hai que defendelo. Sí que é peligrosísimo o de suprimir a primeira venda en lonxa. Iso é a morte do sector. É a desaparición, sería a desaparición das 3 empresas que máis facturan na provincia de Lugo relacionadas co mar. Iso suporía a súa desaparición en moi pouco tempo. E como vimos, o que aconteceu con outros sectores productivos, como o sector do leite, pois moito nos tememos, por eso presentamos estas iniciativas, que a mesma espada de Damocles esteña pendente encima das cabezas dos nosos mariñeiros, do noso sector mariñeiro. Por lo tanto, tenen responsabilidades de goberno, quen ten responsabilidades de goberno agora, quen as vai a ter despois e quen as tuvo antes tamén, pois que reflexionen sobre o que significa isto non só para a provincia de Lugo, senón para Galiza. Temos os 2 portos que máis facturan xa de todo o Cantábrico en peixe fresco, moito máis en Galiza. Superamos a Ribeira, superamos a Vigo, que prácticamente se dedica o conxelado e arrastre Gran Sol, pero os que máis facturan de peixe fresco son ahora mesmo Burela e Celeiro, tanto no Cantábrico como no resto de Galiza. E as conclusións desta moción e o que pedimos nesta moción é ni máis ni menos que o que pediron todas as asociacións de exportadores, asociacións de armadores reunidas no foro de Espomar celebrado en Burela hai un mes. Aí decían textualmente
que mostramos o noso temor ante o feito de que o borrador do Real Decreto aparece a posibilidade de autorizar como establecementos de primeira venda as entidades como os mercas alexados da costa, o que suporía un grave prexuízo para as zonas costeiras, contravindo así os obxectivos da política pesqueira común e do mesmo xeito, o control nestes centros faise máis difícil que nos propios portos, precisamente polo feito mismo do espacio en que desenvolve esa actividade, así como as competencias administrativas. E acababan con unha reflexión que creo que coincidimos todos, que ten que ir rematando. O sector pesqueiro desea continuar exercendo unha actividade económica xeradora de empleo e riqueza en amplias zonas, pero para iso necesitamos normas reguladoras non discriminatorias. Todo o que estuven falando antes, da diferencia que aplican Portos de Galicia ou Portos do Estado, que curiosamente Portos de Galicia aplicáis máis gravamen que o Portos do Estado, e que non partan dunha visión negativa da pesca, o que permitiría o mantemento dos postos de traballo, que é o máis importante. Cando falamos de manter o emprego, de crear emprego, pois hai que mirar para que non mantén, que é ni máis ni menos que os sectores produtivos básicos, en este caso, desde logo que a pesca. Ben, moitas gracias. Segundo turno para o Partido Popular. Mire, señor Vega, é certo que o Congreso dos Diputados aprobou unha iniciativa que supoñía a retirada da exclusividade das lonxas. Certo, para a realización desa primeira venda que vostede dicía nesta segunda intervención. Pero tamén é certo que esa aprobación foi co apoio do Partido Socialista e ca abstención do seu grupo. É moi importante ter os antecedentes para entender determinadas afirmacións. Aínda así, mudamos o sentido do voto, todos, e facemos un esforzo nunha provincia en donde o sector pesqueiro ten un peso importante e dando un exemplo de que somos representantes dos sectores económicos e dos veciños de Lugo, facemos un esforzo e cambiamos ese criterio. Pero tamén está ben recordarlle outra frase dunha compañeira socialista que decía, Laura Seara, que apoiaba esa retirada da exclusividade ás lonxas, recordando que en Galicia xa non era obrigatoria dende o ano 2006, e decía que o importante era o control sanitario, faigase ou non se faiga na lonxa. Entón, esas afirmacións de que é responsabilidade de goberno, é que, efectivamente, é responsabilidade de goberno. Nosotros decímoslle aquí a vostede moitas veces, cando toman decisións, a veces incluso declarándose en insumisión en determinadas normas. E dicímoslle, porque é unha responsabilidade do goberno. Pero neste caso particularmente, e non iba a entrar aí, porque como vostede vía, creíamos que non era preciso chegar a ningunha reflexión deste nivel porque había un acordo e o sector quere que esteñamos de acordo e que faigamos chegar de xeito forte esta petición a Madrid. Agora, que esta decisión é a única responsabilidade do goberno, con matices, porque o Partido Socialista e incluso os seus representantes en Madrid non se posicionaron, puxéronse de perfil. Dito isto, dado que foi responsabilidade de todos, creo que todos tamén que rectificar e de sabios temos que aunar posicionamentos e forzas para que Madrid teña en conta as alegacións do sector, que sen dúbida son os que máis saben e sen dúbida son os que mellor entenden as necesidades que teñen día a día e tamén os que mellor se defenden ante un problema como podía ser a articulación se se materializara neste novo Real Decreto. Simplemente nada máis, remato como empecéi, o Partido Popular ao lado do sector e apoiando unha iniciativa independentemente de quen a propoña, neste caso o Bloque Nacionalista Galego, cando a petición é razonable e coincide co que pide os nosos veciños e o sector da nosa provincia. Último turno, don Antonio Vega, en nombre do Goberno. Pois nada, agradecerlle a todos os grupos o voto favorable a esta proposta que, xa digo, saiu do sector e saiu das máis de 3 ou 4 reunións que desde o mes de abril pois tanto parlamentarios do noso grupo como eu mesmo pois tuvemos co sector na Mariña. Así que moitas grazas a todos e trasladarlle isto ao sector e trasladaremos tamén pois a boa intención que houve por parte de todos os grupos. Moi ben, pois vamos co terceiro pleno en relación ca proposta do diputado.
ca proposta do equipo de goberno a favor do mantemento do modelo galego de comercialización dos produtos pesqueiros e contra a subida do IBE dos produtos de primeira necesidade, nomeadamente os piscícolas. Votos a favor desta proposta, unanimidade, non? Por tanto, os 24 membros asistentes. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 9, moción do Grupo Provincial Popular relativa ao material médico do antigo Hospital de San José. Partido Popular, señor Pensado, 6 minutos máximo. Sí, señor presidente, espero non ter que gastalos. A Deputación Provincial de Lugo é a propietaria do inmoble que albergou durante anos o Hospital San José. E cun ben hoxe en día que non temos, polo menos non sabemos, se vai a ser destinado a algún uso específico ou non. A Deputación prestou neste establecemento funcións e servizos de asistencia sanitaria que posteriormente, según o decreto 216/2010 de 30 de decembro, traspasou á Xunta de Galicia. Posteriormente, a Consellería de Sanidade agrupou no Hospital Lucas Augusti os servizos que se prestaban no Hospital San José, a excepción do Hospital de Día de Psiquiatría e a Unidade de Saúde Mental, que seguiron funcionando ata finales do mes de agosto de 2012. No que se cerrou totalmente a súa actividade ao pasar estas unidades ao edificio administrativo do antigo Hospital Ser Alcalde e devolvendo o Hospital San José á Deputación Provincial de Lugo. Dende aquel edificio do hospital segue sen uso, mentres que no interior do inmoble construído no ano 34 gárdase material médico abandonado. Parte dese material médico do vello hospital posiblemente reúna as condicións que permitan a súa doazón a organizacións con fins sociais. Entre eses materiales atópanse lámparas de quirófano, equipos de rayos, camillas, cadeiras, mesas. Deste xeito sería necesario levar a cabo un inventario con material sanitario útil que se alberga no edificio de San José co obxectivo de estudar a súa posterior doazón a organizacións sociales. Ante esta situación, o Grupo Provincial do Partido Popular proponlle ao Pleno desta Corporación que a Deputación Provincial de Lugo, como titular do edificio San José e do material que nel se alberga, elaboren un inventario con aqueles instrumentos sanitarios que reúnan as condicións necesarias para a súa posterior doazón a algunha entidade con fin social. E segundo, unha vez realizado este inventario con material reutilizable, que a Deputación Provincial inicie os trámites ou contactos necesarios que permitan que esos instrumentos sanitarios podan ser adquiridos por unhas ou varias organizacións sociais. Nada máis, presidente. Primeiro turno para o voceiro do BNG. 6 minutos máximo. Sí, bueno, dicir que agradecemoslle moito a súa moción. Consideramos que hasta é oportuna porque vai permitirme tamén explicarlle no que levamos xa traballando un tempo, non? Efectivamente, no Hospital de San Xosé hai material sanitario e asistencial que pode ser reutilizado. Pide vostede na súa moción un inventario e teño que dicirlle que ese inventario pois existe, ese inventario está feito e está aquí. Tamén lle anuncio que estamos xa a traballar para establecer as condicións de préstamo ou cesión de uso dese material non só a asociacións con fin social, senón tamén a familias e particulares que o precisen de xeito temporal para cuidar algún enfermo. Dicirlle tamén que xa houbo solicitudes de familias e de persoas por escrito e despois, desde a área de benestar, houbo xente que se puxo xa en contacto telefónico e personal con eles, explicándolles que estábamos traballando neso. Nos creemos que nese caso, eu personalmente desde Benestar digo a orden que se falara personalmente con esas persoas porque é gravísima a situación que tenen, por exemplo, persoas que despois dun largo tempo hospitalizados tenen problemas de mobilidade, que ao mellor viven nun piso sin ascensor, que tenen moitísimos problemas, cobrando pensións de miseria, e que non poden acceder a ter determinadas camas ou determinado tipo de sillas que, vendo o inventario, se podería organizar algo para que puderan acceder a elas, non?
a situación, xa digo, é complicada e que creo que nestes momentos hai que ter moitísima sensibilidade en todo relacionado co benestar e coa saúde. E nese sentido, pois, desde esta Diputación haino e se está traballando nese sentido, non? E, bueno, tamén estará de acordo comigo en que nunha provincia como a de Lugo, cunha poboación moi envellecida, onde o 25% pasa dos 65 anos, as necesidades neste sentido son moitas. Por iso, como a súa moción, como ve, pois xa está superada, xa se traballando neso, vou permitirme facerlle unhas propostas coa intención de mellorala, que, lóxicamente, espero que acepte esas propostas. Son a emenda que fai un momento lles trasladamos e pedimos, en primeiro lugar, sería unha emenda de engádega, que para facer fronte ás necesidades de atención da poboación maior da provincia de Lugo é preciso un centro integral de atención ás persoas maiores con servicios de atención especializada e hospitalización, para o que propoñemos como ubicación as instalacións en desuso e abandonadas da Residencia Vella, titularidade da Xunta de Galiza, que é, ademais, quen ten as competencias en atención ás persoas maiores. E, en segundo lugar, que a Xunta de Galiza faga un inventario do material existente na Residencia Vella coa finalidade de crear con ese material unha bolsa de préstamo a asociacións co fin social e familias que o precisen. Moi ben, por parte do Partido Socialista, doña Pilar García Porto, 6 minutos máximo. Moi ben, moitas gracias. Sí, suscribo as palabras do voceiro do BNG. Está... Perdón? Digo que ese inventario que efectivamente vostedes piden na moción está realizado, e simplemente por puntualizar, dicirlles que o día 30 de decembro do 2010 confeccionouse ese inventario dos bens mobles existentes nas instalacións do Hospital San José, fíxose unha entrega definitiva dese material, das chaves, o día 4 de setembro do 2012 ao Sergas. O día 15 de maio do 2013 realizouse un inventario de comprobación, outra vez, deses bens inmobles existentes. Dende que o Sergas abandonou as instalacións do Hospital San José, a solicitude do propio Sergas, 2 entregas máis. Tamén se levantaron actas da entrega de material que solicitaron diversas asociacións sen ánimo de lucro, e, ademais, tamén se destinaron materiais existentes como tarros, botes e diversos utensilios que había na farmacia do hospital aos propios fondos do Museo Provincial. Ben, o traballo nese sentido que vostedes propoñen na moción entendemos que está feito, fíxose o inventario, actualizouse, fixéronse donacións de material a distintos colectivos e incluso o propio Museo Provincial, e tamén o Sergas tivo dotación de material cando lle fixo falta do Hospital San José. En ese sentido, non temos moito máis que dicir, que recalcar, non, que ese traballo está feito. Que sí que queremos, e podemos facelo ademais, é un acto de responsabilidade. A nós, como Diputación Provincial, os Sérganos adebédanos unha cantidade, vostedes saben o ben, xa falamos desto noutras ocasións, reclamóuselle esa cantidade en varias ocasións os Sergas, e eu quero facerlles un pequeno detalle de en que consiste. Miren, con data 27 de xuño do 2012 e por resolución da Presidencia aprobouse a liquidación da débeda a liquidación que o Sergas adebedaba a esta Deputación. Esta liquidación foi debidamente notificada ao Sergas no seu momento e ascendía a unha cantidade, a 646.809,23 euros. Ben, o Sergas presentou un escrito de disconformidade con esta cantidade e nós admitímola parcialmente, esa discrepancia, non? E resultou unha liquidación que ascendía a unha cantidade algo inferior, a 639.199,06 euros. Ben, o día 3 de maio do 2013, dende a Deputación, dictouse resolución de novo e debidamente se notificou aos Sergas un importe en concepto de xuros de demora polo retraso do ingreso da anualidade do 2012, é dicir,
outra débeda diferente da anterior por importe de 92.896,17 euros. O 28 de agosto do 2013 dictouse resolución da Presidencia que tamén foi notificada aos Sergas por importe de 63.817,43 euros en concepto de xuros de mora, esta vez polo retraso no ingreso da anualidade do ano 2013, e tendo todo isto en conta, a data actual e despois de distintos requerimentos que lle fixemos ao efecto, non nos consta que fosen aboadas estas cantidades. Estas cantidades son vencidas, son líquidas e son exixibles por parte da Deputación. Derivadas estas cantidades da liquidación definitiva daquela de 639.000 euros, de 639.199,06 euros e as liquidacións por xuros de demora nos retrasos do aboamento das anualidades, a que teríamos que sumar tamén a deste ano, porque é certo que veu con menos retraso esa anualidade, pero si veu con certo retraso, a débeda total que ten os Sergas con esta institución son 806.573,38 céntimos. Ben, neste sentido, decirlles que se vostedes estivesen sentados deste lado, terían a mesma responsabilidade que a nós, de reclamarlle esta débeda á Xunta de Galicia. Por iso, lles presentamos fai un momento esa emenda de engádega para buscar o seu apoio tamén nesta reclamación e dicirlles que, a pesar de que o que vostedes propoñen é un traballo que está realizado xa por parte da Deputación de Lugo, nós estaríamos dispostos a que, se vostedes aceptan a nosa emenda de engádega, que nos parece unha emenda seria, é unha emenda que sí deberían apoiar, porque esta débeda estamos pendientes de cobrala e faise necesaria para facer outro tipo de actuacións na provincia de Lugo, pois poderían contar con o noso apoio na súa moción. Moitas gracias. Segundo turno para o Partido Popular, 3 minutos máximo. Señor presidente, eu estaba escoitando primeiro o señor Veiga, despois a señora García Porto. Eu ou non entendo nada ou estou teño deterioro, porque eu presento unha iniciativa para facer un inventario no Hospital de San José e que este se reparta en acción social, e un dime, xa está feito, xa temos todo feito, estamos preparando a xente porque é algo delicado o asunto e tal. Vostede di, non, xa está feito tamén o inventario, pero xa lle demos algo a algúns e agora estamos cos outros. E logo venme Kafkiano, con unha iniciativa onde me dicen, oiga, sí, pero usted pide allá a Xunta que arregla a residencia de baixa tal, e usted venme a dicir, no, que nos paga a Xunta 800.000 euros. Pero eu que estou preguntando que iniciativa estou facendo aquí. O sea, fíxome creer que lle debemos do material que levou a Xunta 800.000 euros, porque outra cousa non son capaz de creer, señoría. E despois dinos a nós, vostede, que traballemos algo. Home, isto, cando menos, usted, como decía a súa compañeira, e ten razón, home, cando menos é de coña. É para rirse, vamos. Eu non sei de que nos tratan a vostedes, a nós, aquí. Sinceramente, señor presidente, usted tiña que tomar cartas nesto. Hombre, pero vamos a ver, Pepiño, vas a Santiago, sí, con Mimbroa. Hombre, por favor. Señor presidente, non sigo porque non vin en plan de romper a mañán, de pasalo mal, sinceramente, señor presidente. Paso. Gracias. Segundo turno para o portavoz do BNG. Mire, señor Pensado, non se enfade, nin monte ninguna performance ahora mesmo aquí, porque estamos falando dun tema moi serio. Eu creo que quen presentou a moción, non me acordo por quen ben asinada por Elena Candia, ten máis sensibilidade que a vostede, bastante máis. Ten máis sensibilidade a señora Elena Candia que a vostede ao respecto, porque estamos falando da saúde dos lucenses, estamos falando dun tema moi serio de persoas imposibilitadas, de persoas con discapacidade que se dirixiron a esta Diputación, que se atenderon exquisitamente e que se está en contacto con eles. E usted, que é médico, non me parece de recibo esa postura que usted adapta, que usted está adoptando. Deberá saltar usted antes a fogueira de San Xoán.
Sabe aquilo de para que non me trabe can nin cobra nin cousa que dorme fora, é para andar con mellor cara, señor Pensado. Vamos falar, isto non é de coña, retiro esa palabra e pido perdón por esa palabra. Isto é serio o que estamos tratando aquí. Estamos tratando un tema moi sensible, moi sensible. Estamos tratando un tema, bueno, xa falará vostede despois. Estamos tratando un tema moi sensible. Todo o que ustedes, a señora Elena Candia, que Cansina, está pedindo, pois xa se está facendo, xa se está traballando neso. Por iso dicía eu que era unha moción moi oportuna, por non dicir oportunista, a ver se hai que falalo todo claro para que o entendan. A ver se hai que falalo todo claro. A ver se xogamos todos limpio aquí e coas mismas armas. A ver se xogamos todos limpio ou hai quen non xoga limpio aquí. Seguro que usted sabe do que estamos falando. Por lo tanto, eu non sei para que monta tanta película con que a maiores se lle pida que tamén a Xunta colabore. A maiores, iso dámolo por feito, pero a maiores, ustedes colaboren tamén. Eu creo que a sintonía que houve na outra moción que se debatiu en tema da pesca non ten por que non habela nesta. Era simplemente por eso. Segundo turno de Pilar García Porto. 3 minutos. Sinceramente, señor Pensado, creo que entendeu perfectamente. Mire, o que lle explicou o señor Veiga é exactamente o mismo que lle expliquei eu. Vostedes piden un inventario, que ese material inventariado sexa doado. Ben, eso está feito e continuarase facendo porque non todo o material inventariado está doado. Non hai ningún problema para continuar facendo esta labor. Mire, vostede trae a este pleno unha iniciativa que, enténdame ben, non ten un contido relevante porque, repito, está feito o traballo e, ademais, traena a destempo porque nós xa tomamos a iniciativa de doar ese material. Por iso lle digo que eu estou convencida de que entendeu perfectamente tanto as palabras do señor Veiga como as miñas. E a nosa intención é boa. A intención do equipo de goberno é boa. Porque nós podíamos chegar aquí, contarlle o que lle contamos e pedirlle que retire a moción, porque é un sinsentido, posto que o traballo está realizado. O que acontece é que tratamos de, con boa vontade, completala nuns términos similares ao que vostedes plantexan, e completala, ademais, cunha acción responsable. Por iso, dende o Grupo Socialista, o que plantexamos é instar a Xunta de Galicia a que nos ingrese esa cantidade que nos adebeda e que non é nosa, é de todos os lucenses. E temos a obligación de reclamala. Non é un capricho do Grupo Socialista, é unha obriga. Por iso lle dicía que se vostede estivese aquí sentado, tería a mesma obriga que a nós. E máis, tena, aínda que este aí sentado, se nos poñemos serios. Porque se somos responsables, como representantes da provincia de Lugo, sentados nesta institución, e queremos que se desenvolva dun xeito axeitado, o que debemos é de reclamar estas cantidades ou sergas. Porque son desta institución, porque esta institución tivo que adiantar pagos para pagar facturas e porque esta institución non cobrou a tempo eses cartos que tiña acordado coa Xunta de Galicia que se ingresaran antes do 31 de marzo de cada anualidade e cobrounos a posteriori, polo cual é obligatorio que esta institución reclame os intereses de mora. Por iso lle digo que é unha acción responsable, non é un capricho, non fai falta que se altere que tanto a vontade do señor Veiga como a miña pode estar seguro de que non era mala. Gracias. Último turno, un minuto, señor Pensado. Sí, señor presidente, eu xa sei, García Porto, que vostede é unha persona moi tranquila e que todo o que dice é verdade, en fin, antes de ulla creen a todos e sabe por onde vamos. Mire, señor Veiga, eu non malporizo, pero é que me doi moito que despois de 2 anos, 12 de agosto de 2012, xa chega o 2014 agosto, non fixeron nada. E agora que se nos ocorre presentar unha iniciativa, xa está todo feito. Xa está todo feito inventario. Señor presidente, anúnciolle que mañán por escrito este deputado, por medio da súa portavoz, vai pedir unha copia dese inventario na actualidade, a data de hoxe. Non, se mo dá agora, mellor todavía. Así só levo, eso comprobo. Segundo tema, teño que me pronunciar como as emendas. Señor presidente, a nós non nos dan prendas. Calquera das 2 emendas vale para presentar unha iniciativa por vostedes. Preséntena igual que fixemos nós. E discutirémola e falaremos deso. Pero non intenten deturpar un auténtico debate que foi o que quixeron facer dicindo que xa todo está feito. O señor Veiga dice textualmente, no, se non se, oiga, se demos algo de material e logo dime a min que sea serio. E a señora García Porto di, no, eles que non, vostede que sí.
e que están todo o día intentando recompoñer o inventario. Pasen o inventario, vamos a saber se é certo que deron, vamos a saber que non deron ningún e vamos a enterarnos de algo, se é posible. E en canto ás emendas, insisto, valen as dúas para unha iniciativa, preséntena e discutiremos. Aquí vamos a estar. Gracias, señor presidente. Moi ben, empeñanse en meterme no debate cando eu non quero entrar. Nin creo que haxa necesidade de entrar. Oiga, se non pediron o censo antes, é porque non quixeron. Antes de presentar a moción, o que hai que facer aí? Hai algún censo sobre San José? E é ben fácil. Ora, pero o censo non é o debate, presidente. Ai, non, como dice que van pedir... Non, presidente, esa é unha parte, a segunda parte. Un momento que tuvo tempo para falar. Ora falo eu. Pero logo non intento este tergiversar as palabras. Apaga o... Xa apaguei eu. A ver se nos centramos un pouco. É dicir, unha parte da moción é para reclamar que se elabore un censo de bienes que hai ali. Bueno, entonces, que é o que pasou? Que ustedes non o pediron. Claro, pois entonces, os seus déficits non nos imputen a nós. Bueno, pois mañá pídano, e mañá entregarase o censo que hai de bienes do Hospital de San José. Pero non hai que poñerse nervioso. E as enmendas se aceptan ou non. E, por tanto, que vamos a votar aquí é a súa proposta. Por tanto, non hai que escandalizarse de nada. E xa fará o Goberno o que lle parezca para o próximo pleno. Faltaría máis que nos dixeran o que temos que presentarnos. Pero, en todo caso, tranquilidade. É dicir, que está pasando? Que está vendo a xente con este pleno? Pois que hai poucas ideas. Porque se houbera máis ideas... se estamos apuntando as cousas que se está facendo o Goberno, a xente preguntarase, oye, e isto é o que teñen que preguntar o do Partido Popular e as mocións que teñen que tratar? Pois hai que traballar máis, e iso non é problema do Goberno. Iso non é problema do Goberno, é o que estou vendo eu, como a seguinte, pero a seguinte xa discutiremos sobre ela. Esta é unha valoración dun humilde presidente da Diputación. Vamos entón a votar esta proposta do Partido Popular depurada, porque non aceptan as enmendas en relación ca débeda que ten a Xunta de Galicia en relación do último tramo das transferencias e, finalmente, tamén sobre esa proposta para un edificio tamén emblemático nesta cidade que é o Hospital Vello, a Residencia Vella. Vamos, por tanto, a votar a proposta do Partido Popular. Votos a favor da proposta do Partido Popular, 12 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra. Non hai un empate, volves outra vez a votar, votos a favor da moción do Partido Popular, 12 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra, moción rexeitada en base ao valor doble do voto do presidente en caso de empate. Seguinte punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 10, moción do Grupo Provincial Popular relativa á elaboración de orzamentos participativos na Deputación de Lugo. Moi ben, o Partido Popular, quen vai ser o doña Elena Candia, 6 minutos máximo. O grupo que represento, o pasado 29 de maio, rexistraba unha pregunta na que se interesaba polo desenvolvemento do tan anunciado en titulares e roldas de prensa, pero tampouco refrendado en actuacións que evidencien compromiso e traballo, plan de desenvolvemento dos orzamentos participativos. Non sei se oportuna ou oportunista, pero realmente estamos moi satisfeitos das iniciativas que presentamos aquí. E esta, fundamentalmente, porque se as únicas mencións que había deste plan se producían o 23 de febreiro do 2013 e o 5 de abril do 2014, entre esas dúas datas non se pronunciaba con promesas de futuro, certo é que dende o 29 de maio do 2014 a cousa cambiou. Cambiou porque se anuncian novamente a existencia de orzamentos participativos e despois, incluso, o 23 de xuño, convoca xuntanzas participativas. Con menos éxito co presidente, felicitámonos desa pregunta e facemos 3 aportacións bastante concretas en algún dos casos, algunha xa está nada innovador, algo que xa está en marcha, en outras institucións provinciais da nosa comunidade autónoma, como é o punto 3, que é a posta en marcha da plataforma digital o efecto deste proxecto, integrada na propia web da institución, que reúna información sobre este proxecto de orzamentos participativos sobre o proceso consultivo e as ferramentas de formulación e de discusión pública de propostas.
que se cree unha mesa de traballo en donde haxa representatividade de entidades asociativas, de persoal técnico e responsables políticos, e tamén que iso se cadra é o que neste momento máis evidente a necesidade que sexa público, que partidas orzamentarias se van a poñer a debate no proceso de orzamentos participativos e, o máis importante, cal vai ser o mecanismo para o desenvolvemento deste proceso, concretamente, o proceso de decisións. Dito isto, esta iniciativa que iniciamos, como lle decía, e como vostede coñece, o 29 de maio do 2014, parécenos que ten a oportunidade, sin tanto éxito e sin tanto titular, pero sí na institución en donde queda rastro dos compromisos de forma clara, despois de ver o que acabamos de ver, que votan en contra do que din estar facendo, pois non deixa de ser unha gran incoherencia, mellor neste caso podemos encontrarnos neste tema, pero sí que faigo unha invitación. Aquí non presenta ningunha emenda, nin de engádega, nin de sustitución que teña coñecemento, porque ben é certo que tamén sempre nos las dan no momento do debate, pero a priori non hai ningunha. Se non é así, tamén entendo dúas, ou que vai a votar en contra, igual que a moción anterior, dicindo que xo está facendo, os feitos con datas e información acreditada demostran o contrario, ou é que realmente quere escoitar as aportacións que fai o Partido Popular. Si nos encontramos nesta segunda parte, sen dúbida, incluso este instrumento, esta moción, pode interpretarse como un instrumento de traballo. Pode facer vostede as aportacións que queira, pode vostede correxir o que non lle guste que redactara o Partido Popular, porque é evidente que nos orzamentos participativos teñen que pasar de ser titular a realidade, pero a realidade non basta con reunións informativas. A realidade materialízase en partidas orzamentarias, en cantidades económicas concretas, en áreas de onde vai a salir esa partida orzamentaria, que xa quedaría acreditada e se identifica correctamente, e, sobre todo, en como se vai a tomar a decisión do que as entidades sociais decidan, que, sen dúbida, é o máis importante. Aquí ten o noso ofrecemento para traballar. Somos coñecedores de que deste xeito será a única vía de que todos os lucenses da nosa provincia teñan un trato igualitario, porque hasta agora vimos observando como aqueles lucenses que están gobernados por un alcalde do Partido Popular sobreviven a pesar de non existir esta institución e a verse, igual que facían no plan de cooperación con entidades veciñais, que 3 agrupacións de veciños, moitas veces incluso coincidindo con xente que iba en listas electorales, xestionaba 36.000 euros e moitos alcaldes da nosa provincia non pasan dos 9.000, 6.000, en algún caso, aínda se facemos un cómputo neto lle deben diñeiro. Entón, polo menos é a única forma, vostedes o desprecio a autonomía local é evidente e patente, traballemos cas iniciativas sociais, porque é a única vía, con este equipo de goberno, de que todos os lucenses teñan un trato igualitario. Aí esperemos que non haxa sectarismo político. Esperemos, logo o analizaremos en detalle. Moitas grazas. Vou ser moi breve na miña intervención no sentido de que pouco hai que falar dunha proposta do Partido Popular sobre un asunto que se atopa nun estado tan avanzado de desenvolvemento como son os orzamentos participativos do 2015, non? Como despois lle aclarará a voceira, a outra voceira do Goberno. Outra vez, e xa dende logo van unhas cantas, vostedes chegan tarde, mal e arrastro. Aínda así, teño que admitir que me provocou unha gran sorpresa a adhesión do Partido Popular a esta fórmula de participación cidadá, unha das ferramentas, creo, máis importantes para as administracións públicas como son os orzamentos. Provocoume sorpresa porque, pese a gobernar a maior parte dos concellos, pese a gobernar tamén a maior parte das administracións públicas, non só agora, neste momento, senón nos últimos tempos, como vostedes segaban, como vostedes pavonean con certa periodicidade, nunca levaron a cabo, en definitiva, este tipo de fórmula de participación
cidadá, porque eu penso que só creen na sensatez do pobo cando se chegan unhas eleccións. Todas as experiencias neste tema na Galiza xurdiron en concellos gobernados pola esquerda, como son San Sadurniño, Ourense, Ferrol ou Fene, aínda que nestes dous últimos concellos que me referín, unha vez chegados vostedes ao poder, tardaron ben pouco en desmantelar esta fórmula participativa. E somos conscientes da dificultade, da complexidade de levar a cabo unha iniciativa como esta na xestión pública, non? Tamén o somos de que hai as administracións nas que é máis factible a execución dos mesmos, unha por dimensións da administración e outra tamén por proximidade á cidadanía. Se cada estes dous factores dificulten a súa xestión nesta casa, máis dar información, dar a voz á xente, sempre penso que é unha experiencia apaixoante, non? Se fai con rigor e responsabilidade, xa que, evidentemente, tamén un mal paso neste sentido sempre xera frustracións na cidadanía, negativas, por suposto, de cara á implicación ou á participación cidadá. Experiencia que prevé levar a cabo a Deputación de Lugo tivo tamén xa os seus precedentes na xestión das concurrencias competitivas tanto de deporte como de cultura que periódicamente recibiron actualizacións tamén con achegas producidas nas distintas reunións feitas por toda a xeografía lucense e onde se convocaron a todas ao tecido asociativo e aos clubes, tanto que traballan nos eidos de cultura e do deporte. Foron, creo que, exitosos ensaios que permiten, dende logo, afrontar tamén con esperanza esta nova empresa. Pola miña banda, nada máis. Moitas grazas. Ben, gracias a vostede. Por parte do Partido Socialista, doña Pilar García Porto. 6 minutos máximo. Moi ben, moitas gracias. Con todos os respetos, o traballo feito para a presentación desta moción pola parte do Partido Popular, a min o único que se me ocurre é dicirlles se queren retirar esta moción, porque eu creo que se equivocaron no momento en que retiraron a pregunta. Deberían ter retirado a moción, manter esa pregunta e nos gustosamente lles teríamos trasladado toda a resposta relativa ao traballo feito en materia de orzamentos participativos por parte deste equipo de goberno. Miren, este é un proceso complicado, non é un procedimento fácil elaborar uns presupostos participativos, e moito menos cando é un traballo que fracasou noutros sitios nos que se intentou. Ademais, é máis complicado cando o imos a levar a cabo dun xeito sumamente ambicioso, porque as experiencias que hai non se asemellan, non son comparables ca experiencia que queremos desenvolver dende a Deputación Provincial. Existe algún antecedente, alguna experiencia, pero a Diputación de Lugo vai a ser pioneira. Vai a ser pioneira por dúas cuestións. Primeiro, porque se vai a levar a cabo en todo o territorio da provincia de Lugo, e segundo, porque van a ser participativos o 100% dos orzamentos da Deputación Provincial de Lugo. Dicíalles que existe algunha experiencia anterior, como pode ser na Deputación de Guipúzcoa, que fixeron unha experiencia nun territorio delimitado e pequeno e cunha partida de 500.000 euros nada máis. Hai outras experiencias, como nas Deputacións de Málaga e Barcelona, que impulsaron orzamentos participativos, pero non do seu orzamento, sino que impulsaron orzamentos participativos de algún concello desas dúas provincias. E, polo tanto, dicirlles neste sentido que a Diputación de Lugo é a primeira Diputación de España que vai a someter a participación cidadá e a debate, polo tanto, a totalidade do seu orzamento, o 100% do orzamento da Diputación Provincial. Levamos, dende finais do ano pasado, traballando duramente neste proxecto. Fixemos investigacións, evaluacións, todo isto para garantizar a viabilidade e tamén a legalidade xurídica dos orzamentos participativos da Deputación Provincial de Lugo. Mantivemos conversas coa Diputación de Guipúzcoa, coa Xunta de Andalucía, cos concellos de Sevilla, de Málaga, de Córdoba, onde tiveron tamén algunha experiencia anterior. Consultamos tamén este proceso
con expertos. Eu podo lles dar algún nombre, que relatar todo o traballo que se leva facendo é excesivo para unha intervención dun pleno. Falouse con expertos como Fernando Pindado, con Antonio Carrillo Cano, con Francisco Francés e con outros profesionais tamén da plataforma presupuestosparticipativos.com ou mesmo da consultora galega Cidadanía. Acadamos xa a colaboración da Confederación Galega de Asociacións de Veciños, de COGAVE. Enviamos 1000 cartas a colectivos de toda a provincia para involucralos neste proxecto. Enviamos máis de 2000 mailings na procura da máxima participación cidadán e temos preparada a posta en marcha de 3 modalidades para que todos os veciños da provincia de Lugo poidan participar. Non só van a ser esas xornadas informativas, sino que, ademais, se vai habilitar outras ferramentas de participación e de traballo. Vai haber esas xuntanzas, como lles dixen, e como vostedes xa saben pola prensa, nos 9 partidos xudiciais da nosa provincia. Nesas xuntanzas vais a distribuir material para que os asistentes poidan participar e o fagan dun xeito aberto, ademais de dinamizar o debate das opinións das persoas que ali estén, e, ademais, vanse abrir un período de intervencións para que todos os que están ali poidan dar a súa opinión e poidan valorar cales son as actuacións que realmente precisan para o seu territorio. Pero, ademais, imos a poñer en marcha outras 2 ferramentas. Un portal web, orzamentosparticipativos.org, para que as persoas poidan facer aportacións cando non teñan a posibilidade de asistir a esas xuntanzas e, ademais, vamos a ter outra ferramenta de traballo que xa na Diputación está dando moi bons resultados e que son as redes sociais, porque xa están suficientemente consolidadas e sabemos do seu éxito nesta institución. Polo tanto, dicíndolles todo isto, remito as palabras do principio e repítolles se queren retirar esta moción ou se continuamos co debate. Moitas gracias. Segundo turno para o Partido Popular, 3 minutos máximo. Eu entendo que lles moleste. Os orzamentos participativos apretáballe o zapato do presidente. Apretáballe porque levaba desde febreiro do 2013 anunciando, e así con esa posta en escena tan alegre que fai el. Pero despois, claro, só decía, vai a ver. Aquí dicio sin enfadarse, pero sabe por que non se enfada, presidente? Porque vostede non está atento ao debate. Vostede está na súa tablet pensando en Santiago, pensando en Madrid, ou sabe Dios onde pensa, ahora dice que falan con Andalucía, xa me preocupa. O día a día a institución non o pisa. E no debate está no seu mundo feliz. Entón, cando intervén, enchese de orgullo e satisfacción e dedícanos unhas palabras que calquer día nos morre aquí de éxito. Pero a realidade é moito máis dura. Vostede, nos orzamentos, incumplía. Dicía que vai haber. Eu sei que as institucións sociais lle dicían, señor Besteiro, que está incumplindo os orzamentos participativos. Señor Besteiro, que non fixo nada. Agora díceme a compañeira que falou con Andalucía. Non me tranquiliza nada. Fíxese ben, porque non teño nada contra os andaluces, pero no que reparto de diñeiro público non é o mellor exemplo. Eu alégrome moito que fale con Andalucía e que fale con Guipúzcoa. Ahora que faigolle unha puntualización. Fale cos alcaldes desta provincia. Fale, moitos non lle gustan, pero están elexidos polo povo. Que lle vai aprender en Andalucía que non lle vai a decir un alcalde dos que está aquí sentado? E falo na miña contra, que eu non son alcaldesa. Fale tamén co de Mondoñedo, que, por certo, non ten orzamentos participativos e é do seu partido político. Así que teña cuidado en mirar os deberes. Ten os seus convenios excepcionais e ojalá teña moito máis. Por favor, dito isto, non interrumpamos. Dito isto, estamos falando dun instrumento que, como decía na miña primeira intervención, vai permitir que todos os lucenses teñan o mesmo tratamento. Nun afán exacerbado nestes últimos 7 anos e pico, porque, señora Pilar, puido facer vostede 25 chamadas? Facíame un compañero unha puntualización se chamara a Podemos, que neste momento está representando bastante o voto do seu partido e está sendo unha forza emerxente. É importante que tamén nos coite, non? Pero facer 20 chamadas, 25 chamadas, 4 reunións, canto tempo lle leva? Dice que foi dende finales do ano pasado. Vostedes levan con responsabilidades de goberno dende o ano 2007. Que casualidade
que apuran os tempos estratéxicamente para que isto se produzca sorpresa no 2015, que hai eleccións municipais. Entón, facemos unha estrategia perfecta para, unha vez máis, vulnerando a autonomía local, vamos a diseñar en onde invertimos. Tamén tuve un dato moi importante, o 100% do noso orzamento. Aprendí moito desta intervención. Solo aprendo pola prensa ou iniciativas que traemos aquí. Algúnas gustanlles, poucas. Outras non lles gustan, aproveitan para cargar contra a Xunta, e esta táchana de oportunista. Pero fíxese vostede que os lucenses desta provincia, gracias á pregunta do 29 de maio, que encenderon o vehículo e automáticamente largaron nota de prensa o 2 de junio, 12 de junio, 18 de junio, 23 de junio, había que xustificar o injustificable. Pero hasta eso nos vale. Se a raíz desa pregunta vostedes se deron conta que ese proxecto estrella dos orzamentos participativos estaban agotando os tempos e xa non podían estirar máis para que chegaran a maio do 15, pois tamén nos vale. E aquí unha proposta concreta. Vostede di, vamos a establecer unha plataforma, era o punto 3 da nosa moción. A día de hoxe existe? No. Tiñai vostede no seu pensamento ou anotado nun papel, pero neste momento non existe. Das iniciativas que aquí lle pregunto, existe a mesa de traballo que articule como vai a ser o proceso de decisión, que é o máis importante? Non se coñece. Dous datos bastante claros de que tanto traballo que fixeron, falando con outras entidades, non está materializado en traballos concretos ou realidades a día de hoxe. Mais oportuna, atrévome a dicirlle máis, se cadra foi a moción máis oportuna desde que estamos nesta institución nesta pasada legislatura, porque os puxo a traballar, aínda que chamaran a Andalucía. Señor don Mario, segundo turno. Señor presidente, penso que está suficientemente comentado e debatido. E, además, para facer as achegas que fixo a señora voceira do Partido Popular, eu penso que estou mellor calado. Moitas grazas. Ben, doña Pilar García Porto, segundo turno. Bueno, a verdade é que eu pensei que me iba a falar de orzamentos participativos despois de que pasaran este traballo enorme preparando a moción, pero, bueno, xa vexo que lle acorda de todo menos falar do que vostedes querían traer a este pleno, señora Candia. Mire, a vostedes o que lles pasa hoxe é que están completamente doídos, síntense mal, porque viñan buscando e atopáronse vostedes con que o traballo por parte desta Diputación está feito. Mal que lles pese, que eu xa sei que vostedes prefieren que nós non traballemos, vostedes prefieren que esta institución non traballe porque vostedes aquí son representantes da Xunta de Galicia, xa llo dixemos moitas veces, e do Partido Popular. A pesar de ter moitos alcaldes nas súas filas, cando se sentan aquí, non representan os veciños da provincia de Lugo, señora Candia. Non, representan os seus intereses. O de Andalucía, voullo a repetir, igual que o de Barcelona e igual que o de Guipúzcoa. Non queira ir por onde vostede está interesada en ir. Fixeronse as consultas donde había experiencias previas, donde había experiencias en presupostos participativos. E decía vostede que consultemos cos seus alcaldes. Os seus alcaldes non puxeron en marcha, xamais, ningún dos que ten aí sentados, unha iniciativa similar de participación cidadá. Xa non digo un orzamento participativo. Tamén lle digo que se algún día o queren poñer en marcha e nós estamos gobernando, van a contar con esta institución para poder leválo a cabo nos seus concellos tamén. Pero nós, xa llo dixen, quixemos ser ambiciosos e facer participativo o orzamento da Deputación de Lugo. Non poñer en marcha un orzamento participativo nun territorio concreto ou cunha cantidade definida. Mire, vostede dicía que os veciños da provincia de Lugo tiveron que agardar non sei canto tempo para ter un orzamento participativo. Tiveron que agardar, sabe a que, señora Candia? Tiveron que agardar a que José Ramón Gómez Besteiro fora presidente desta institución para que a Deputación de Lugo teña un orzamento participativo. Porque mentras vostedes gobernaron aquí, non tiveron un orzamento participativo nin lles acordou de propoñelo en ningún lado, nin de donde gobernan, nin donde están na oposición. Expliquelle tamén ao principio que este era un proceso... Por favor, escoitemos. Que este era un proceso delicado, e difícil, e non reconocémolo así, e teremos errores no seu trámite, seguro. Pero por que ambicioso? Si simplemente copiáramos unha experiencia, a aplicásemos nun territorio previamente seleccionado, cunha partida determinada, o éxito probablemente sería maior.
pero non o traballo sería tan beneficioso para toda a provincia como vai a ser por facelo así. Iso podo yo garantizar. E o esforzo da Deputación vén de un ano atrás, non ven dos 4 días anteriores, porque vostedes tiveran presentado unha moción, señora Candia. Porque se o traballo estivera sin facer, eu non podería chegar aquí a defender todo o que levamos facendo dende un ano atrás. Todas esas experiencias compartidas con outras administracións, concellos e deputacións, e con expertos na materia, tamén, señora Candia. E repítolle, a vostedes, hoxe, o que lles doi, é que chegaron a este pleno e víronse con que por parte da Deputación o traballo non só honesto, sino como se puxo de manifesto ao longo do pleno, por parte da Deputación, o traballo estaba feito. Eu sinto por vostedes, sei que o Brau cansa, sei que as eleccións esgotan, pero nós seguimos traballando, vostedes seguiremos agardando a que o fagan. Moitas gracias. Moi ben. Último turno para o Partido Popular, 1 minuto. Mire, traballo non sei se fixeron moito, a mellor tuveron moitas experiencias, eso non o dudo, pero o traballo hasta agora brilla por a súa ausencia neste proxecto. Hai moitos incumprimentos que se podían recordar hoxe aquí, pero se cadra, hai un que me ven á mente dun xeito moito máis contundente. O señor presidente, cando tomou posesión no ano 2007, acórdase da Asamblea de Alcaldes? Eu vou non invitar a que lea o seu discurso. Fale, vostede fale que é o que manda nesta institución. Pero, en todo caso, ademais de falar, lea o seu discurso da toma de posesión do ano 2007 e acórdese dese talante participativo cos alcaldes desta provincia, esa asamblea de alcaldes que prometía facer, creo que era unha vez ao ano, non sei como quedou nunha promesa que nunca se materializou, pois como temos antecedentes como a ese, as asambleas de alcaldes, estaremos absolutamente vixiantes de que isto non sexa unha promesa electoral, porque o 2015 están aí. As eleccións esgotan? Non nos esgotan. Ben é certo que, facendo un análise riguroso, vostede podría interpretar que nos esgotaron, pero non foi así, non foi así. A xente vota e elíxenos en Europa, na comunidade autónoma, nos propios concellos, porque sempre lle recordo que vostede enfrente só ten ganadores. A menos ganadora son eu, pero aínda así son ganadora. Tendo ese dato, recorde unha cousa. Os concellos votan cada 4 anos. Elixen a persoa que os representa. A veces goberna o ganador e outras veces gobernan 2 perdedores, como é o caso. Pero, aínda así, respeto institucional sempre. E ese alcalde está aí porque o elexiron os veciños. E elexírono non por máis agraciado ou por máis simpático, porque entenden que é o que mellor representa e defende as necesidades dos seus veciños. Así que, aínda que sexa o único que me faiga caso nesta exposición, en todo ese catálogo de promesas que hoxe nos fixo aquí, non feitos, anote, non sei en que orden, donde teña un hueco, que unha das institucións consultadas teñen que ser os alcaldes que representan as corporacións locais desta provincia. Se non o fai así, vostede está lle dando a espalda a moitos lucenses. Agora vamos a deixar o seu minuto de gloria ao presidente, que seguramente nos vai dicir algo moi agradable. Bueno, agradezo yo moito que me teña deixado intervir nesta sesión plenaria, agradezo yo de corazón. Xa ve que eu tamén estaba antes a intervención, agora que remato o Mundial e que o papel de España non foi todo o que esperábamos nós, non? Bueno, sempre hai un reconocimiento, as cousas a veces non salen ben, e este pleno non lle saliu ben. Que lle vamos a facer? Oye, non se pode pretender... A ver, acepten con deportividade e con humor, estas cousas pasan. Hoxe foi para vostedes un fiasco de pleno. Foi un fiasco de pleno. Bueno, porque hai xente que confunde o seu mundo co mundo. E isto pasa moitas veces. Pasa a todos os partidos, a que se falan de candidatos e destas cousas. Outro día me decía, quero compartir con vostedes esta anécdota, falaban de un candidato e decían, oye, aprendeu moito do seu antecesor e do seu antecesor. O pasa que aprendeu todo lo malo. Dicía, aprendeu todo malo, que é algo que lle pasa a vostede con moita frecuencia, pero vostede elige a súa forma de facer política. Mire, nos vamos a levar adiante esta iniciativa de orzamentos tal. Se vostede quere pensar que foi porque vostede o pediu o día 26 de maio, pense que non a vou a sacar desa situación. O que creo que é que confunde o seu mundo co mundo.
Nós podíamos falar aquí de unha pionera operación de presupostos participativos que vai facer outra institución, a de Santiago. Esa sí vai a facer por primeira vez uns presupostos participativos con xente de fora do Concello. Pero nós non queremos esa fórmula. Non queremos esa fórmula. Queremos a fórmula, por favor, queremos a fórmula da participación. Aí, pero como nos poñemos? Como nos poñemos? Aceptemos. Bueno, aceptemos as cuestións. Digo, como se está falando dos presupostos participativos e eu non vexo no Partido Popular ningunha experiencia que poda calificarse de participativos de xente allea á corporación, digo, únicamente que estén pensando na Corporación de Santiago, digo eu. Pero, en todo caso, nós vamos a facer unha experiencia moi importante, que pode salir ben ou pode salir mal, pero vamos a facer. Pero vamos a facer directamente cos veciños. Vostede non ten sentido que entre nos orzamentos participativos. E dicir, e por qué? Por que deixamos o Grupo Popular ao margen? Hombre, porque o Grupo Popular ao margen pode facer un presuposto alternativo nesta Diputación. Poden presentar un proxecto de orzamentos, defendelo, poden enmendar o que presenta o Goberno, teñen todas as fórmulas de participación posibles. Por eso non ten sentido que vostedes ten nesto. Hombre, que teñen toda a participación posible. Quen non a ten e debe ser escoitado son os veciños desta provincia. E xa veremos o que dicen. E eu creo na responsabilidade. Ahora ben, nosotros vamos a facer uns orzamentos participativos por un lado, os outros que fagan os orzamentos participativos como teñen acostumbrado. E xa veremos como sale unha experiencia e como sale outra. Pero, en todo caso, eu creo que hai que tratar con deportividade cando as cousas non salen ben. Por qué? Porque é a única forma de que o siguiente salga mellor. E o pleno, e vostedes o saben, o pleno é o día fundamentalmente da oposición, donde ten que estar á altura e onde ten que ter as propostas. E non lle pode parecer mal ao Goberno que cheguen ao pleno e os critiquen, pero hai que estar á altura, e hoxe non saliu ben. O próximo seguro que é mellor, xa verá como sí, pero para iso hai que traballalo. Vamos a votar esta moción? Veña, vamos a votar esta moción, hombre, e acaba aí o tema. Votamos a moción, entón, a proposta do Partido Popular, votos a favor da proposta do Partido Popular, 12 votos a favor, votos en contra, 12 votos en contra, hai que voltar a repetir, vamos a votar outra vez votos a favor do Partido Popular, 12 votos a favor e 12 votos en contra, desempatados pola única responsabilidade de quen preside este pleno. Totalmente. Por tanto, moción rexeitada e nos vemos nos orzamentos participativos, seguro. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Asunto número 11, conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de maio de 2014. Asunto número 12, non hai comunicacións da Presidencia. Asuntos número 13, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Dos preguntas do Partido Popular. Que hai? Dúas preguntas, non? Sí. A primeira é referida a... É un rogo e dúas preguntas. Un rogo e dúas preguntas. Sí. O rogo é... Sí, teño aquí. Pero o rogo xa non procede ou non? A ver, pero non digo eso. O rogo non, xa non o tramitamos, ou tramitamos igual. Como a pregunta? A que está registrada con día 10 de xuño, como seguramente eleximos solo a primeira. A primeira, nesta sesión moi plenaria, ben. porque non temos máis. Perfecto, entonces pode formular a pregunta, esa Que primeira. servicio leva o plan piloto de pioneiro este da rede viaria? Don Álvaro Santos Ramos, pode contestar. A execución material depende do parque móvil. Moi ben, hai repregunta, doña Elena, non? Moi ben. Siguiente pregunta. Con data 18 de xuño, si os actos vandálicos que sufreu a infraestrutura de augas mestas tiña cobertura por algunha póliza de seguro? Don Mario Outeiro. Sí, quer dizer, houbo seguro e sigue o avento. Pregunta, doña Elena, non? Se me poidera repetir, que non lle escoitei. Sí, que en todo momento houbo seguro contratado para as instalacións, igual que o hai na actualidade. Moi ben. Hai repreguntas. Se hai repregunta, eso significa que ocurrido o siniestro houbo indemnización. Se me tecanizaron o parte, interpreta. No. Que o seguro cubra o patrimonio roubado. Bueno, xa que comenta tamén, quero recalcar
que debería aumentar, evidentemente, tamén o control e vixiancia destes actos vandálicos por parte, evidentemente, das forzas de seguridade do Estado, non? Que eu penso que teñen aquelo totalmente abandonado. É, evidentemente, cousa que é da súa responsabilidade. Non hai máis preguntas, non? E hai un rogo que era o de que tampouco non procede, verdad? Doña Elena, xa non tramitamos o rogo, verdad? Non tramitamos. Moi ben. Que tratar, levántase a sesión.